Iniciamos esta convocatoria de pleno extraordinario solicitado por máis dunha cuarta parte dos concelleiros da corporación, en concreto por toda a oposición formada polo Partido Popular. Bueno, pois despois deste problema técnico iniciamos de novo a sesión extraordinaria convocada por unha cuarta parte dos concelleiros da corporación, en concreto de todos os concelleiros do Partido Popular e todos os concelleiros do Bloque Nacionalista Galego, sendo hoxe 16 de outubro do 25 ás 10:07 da mañá. O primeiro punto do orden do día é a modificación da ordenanza fiscal reguladora do imposto sobre bens inmobles, concretamente do seu artículo 2º no senso de rebaixar os tipos impositivos que se veñen aplicando no Concello de Silleda. Ben, a cuestión de orden que traemos aquí é que nós, tal cual expresamos na petición do Pleno, non estamos pedindo un robo, senón que queremos que haxa un debate e que haxa un acordo por parte do Pleno. Somos conscientes de que, tal e como pon a secretaria no seu informe, a modificación dun proxecto corresponde e a competencia corresponde á alcaldía, pero nós aquí sí que queremos que haxa un acordo no que o Pleno inste á alcaldía a modificar o proxecto. Simplemente, despois a alcaldía tomará en conta a opinión do resto do Pleno ou non. Entón, queremos asegurarnos de que consta así e de que vai haber votación. Sí, de hecho se puso en una fase de control precisamente para que se le diese el mismo tratamiento que, por ejemplo, se le va a dar a los asuntos previos, es decir, debate y votación sin ningún tipo de problema. Mi consideración en el informe es porque, tal y como está planteado, se enfoca más en lo que la ley define como un ruego, más que una proposición en sí mismo, pero va a tener el mismo tratamiento. Sí, perfecto. Con debate y votación, sí, por supuesto. De todas maneiras, para as seguintes cuestións de orden debe vostede reflexar a que artículo se refire do Reglamento Orgánico Municipal para solicitala. Neste caso non o fixo, é simplemente unha consulta que podía ter feito incluso previa a este pleno, por lo tanto, se acepta sen máis. Ben, vamos ao primeiro punto de orden do día. Entonces, dou a palabra ao Partido Popular. Sí, vamos a ver, nos en relación cos puntos de orden do día queremos proponer tamén, se non teñen inconvenientes máis formacións, dado que estamos falando dunha modificación global das ordenanzas fiscais en relación de instar determinadas bonificacións e tamén da rebaixa dos tipos, pois incluso de facer de maneira conxunta o debate dos mesmos ou debatilos punto por punto. O orden do día está plantexada desta maneira e vamos a debatir cada punto por separado. Perfecto, moi ben. Bueno, en relación co punto segundo, o que instamos é que despois dos plenos que se celebraron no ano 2020 e 2021 en relación ca bonificación e tamén ca rebaixa dos tipos do IBI no noso Concello, vemos como nos últimos anos levouse a cabo tanto unha revalorización dos valores catastrales das distintas parcelas e tamén como ca entrada do PSON se levaron a cabo tamén está levando a cabo unha revisión dos distintos valores das parcelas e, como dixemos xa no seu día neste plenario, aumentando as cotas que teñen que pagar por este concepto os veciños en parcelas que nin siquiera teñen a consideración nin teñen os servicios que debe ter calquer parcela urbana e tamén moitas veces por parcelas que non cumplen os requisitos mínimos nin siquiera para ser edificables. Sin embargo, si se está xirando ese aumento neste recibo do IBI aos distintos veciños do Concello de Silleda. Por lo tanto, esta modificación ven motivada, en principio, por esta cuestión que se puso de manifesto nos últimos anos
e que se solicitou en 2 ocasións, como dixemos, pero tamén en relación pois, cos distintos tipos que é o que nos ocupa neste punto segundo, dado que, como decíamos, nos últimos anos pois, en sí tiñamos os tipos máis altos de toda a contorna. É certo que se produceron modificacións en concellos como na Estrada ou en Lalín, aumentando o tipo de urbana, pero tamén é certo que no caso de Silleda estas revalorizacións e estas modificacións motivadas pola entrada en vigor do PESON pois fan que se deban revisar estes tipos dentro da normativa. Por eso, nós o que propoñemos é que se modifique estes tipos que están contidos na ordenanza do IBI no sentido de rebaixalos. A urbana está actualmente no 0,53%, pasalo ao 0,45%, a rústica, que está no 0,43%, igualala co resto do concello, se pasala ao 0,30%, e nos inmobles de características especiais, pois quedaría exactamente igual que está agora no 30%. Ten o primeiro turno o outro propoñente da proposta, o BNG. Eu, como concelleiro do BNG, quero salientar que nós, desde a nosa formación, apostamos por unha fiscalidade progresiva. Sempre o fixemos que grave máis a quen máis ten e protexa a quen máis o precisa. A política fiscal municipal debe garantir a xustiza social e a protección dos sectores máis vulnerables da nosa veciñanza. Por iso é fundamental que calquera modificación das ordenanzas fiscais teña en conta a capacidade económica dos contribuintes, dos veciños e veciñas, evitando que as rebaixas impositivas poidan beneficiar de forma desproporcionada a grandes propietarios ou empresas en detrimento das persoas traballadoras e das persoas con menos recursos. As bonificacións que se propoñan ao imposto, falando dos puntos que despois imos falar, deben sempre, desde o noso punto de vista, estar orientadas a quen máis o precisa, como xa dixemos, a persoas con salarios máis baixos, a familias numerosas ou a persoas con discapacidade, entre outras. O BNG apoia e apoiará todas as medidas que incentiven, falaremoslo despois, instalación de enerxías renovables, mobilidade, etc., pero é necesario tamén regular moi ben estas iniciativas para evitar fraudes e garantir a capacidade económica dos contribuintes, que estas axudas que se propoñen cheguen a persoas que realmente o precisen e non a persoas que realmente non o precisan. Sobre a rebaixa xeral do IBI que propón o Partido Popular en relación á urbana, pasando do 0,53 ao 0,45. Nós temos que lembrar que en Silleda temos o segundo IBI máis alto de toda a comarca e iso podía ter certo sentido cando os valores catastrais estaban desfasados, pero agora xa non é así. A actualización de valores do ano 2020 e a entrada en vigor do novo PESON provocaron que moitos veciños pasen a pagar moito máis sen recibir melloras nos servizos que veñen disfrutando. Eu traio aquí hoxe un caso, un caso real, o de Manuel, que pasou a pagar 180 euros no ano 2023 a pagar 300 euros nos anos 2024 e 2025. Este é un caso real, non son inventos teóricos, é dicir, é unha suba real de máis do 66%. Claro que esta suba, ao mellor a alcaldesa non lle parece moita cousa, despois da suba que nos trouxe hai uns meses, do intento que trouxo fai uns meses de subir a tasa do lixo un 80%, pois un 66% na subida do IBI se cadra non é moito. Pero a Manuel, por continuar co veciño do noso exemplo, non lle parece suba esta suba do 66%, porque os servizos que recibe son exactamente os mesmos que viña recibindo. Manuel non ten servicio de abastecemento de auga e ten que el mesmo pagarse un pozo, tampouco ten saneamento e ten que el mesmo construir e manter a súa fosa séptica. O coche de Manuel sufre algún que outro pinchazo porque o acceso á súa vivenda está cheo de fochancas. E os netos de Manuel, cando collen o autobús para ir ao colexio, chóvelles en riba. Manuel, para ter luz pública, tivo que pagar os postes do seu peto e hoxe paga a mesma tasa de lixo que os da vila, a pesar de non contar co mesmo servizo. Isto que relato non é un caso illado. Son centos as familias que estes días reciben con indignación estas cartas do catastro e pensan que non é xusto, e con razón que non é xusto. E por iso mesmo, desde o BNG seguimos insistindo na necesidade de atender os servizos básicos de todos e todas, independentemente de onde vivan. Por iso somos pesados, falando constantemente das traídas das augas residuais, do plan de asfaltados, porque é o que por xustiza corresponde atender.
E mentres isto non se solvente, mentres haxa veciños en servizos, creemos que a alcaldesa debe poñer sobre a mesa unha modificación do IBI para axustarlo ao novo escenario e botar unha man a todas estas familias que dun día para outro lle subiron a cota do IBI nun 66% de maneira injusta. Fagamos un pouco de memoria. O Concello de Silleda aprobou no ano 1998, na época do alcalde Juan Salgueiro, a suba do 0,03, de 0,50 a 0,53, no IBI para financiar o Servicio de Protección Civil. Ese foi o argumento que se esgrimiu no pleno do Concello de Silleda. Hoxe xa non temos ese servizo de protección civil, pero a suba non foi retirada. É iso xusto? Eu hoxe aquí pregunto, se en Lalín e na Estrada pagan o 0,50, por que en Silleda seguimos pagando máis caro o 0,53? Antes de entrar no debate da cuestión, en este primeiro turno quero informar tanto os concelleiros de ambos grupos da oposición como a veciñanza e aos medios de comunicación que nos están escoitando que de salir adiante calquera dos puntos que hoxe a oposición conxuntamente trae a debate e votación en relación ás modificacións tributarias, estes acordos serían nulos de pleno dereito. A razón é que calquera modificación de ordenanzas fiscales deben axustarse a un procedimento legal previo. Temos que ter unha providencia de alcaldía en coacción, temos que ter informes preceptivos de secretaría e de intervención, temos que ter un ditamen, hai que facer unha aprobación inicial, hai que facer unha exposición pública, hai que facer unha resolución de alegacións e, finalmente, unha aprobación definitiva con publicación íntegra do texto para a súa entrada en vigor. Calquera acordo que se adopte, como é o caso, no que se prescinda deste procedimento será nulo de pleno dereito. E esta é unha advertencia que fago aquí e que quero que quede recollida a secretaria na acta de forma expresa. Esta mesma advertencia está tamén recollida no informe para a convocatoria deste pleno emitido pola secretaria municipal, no que se indica o seguinte: se o pleno adoptase o acordo de modificar as ordenanzas fiscais segundo o proposto na solicitude de convocatoria do pleno extraordinario, este acordo sería nulo de pleno dereito por ser un acordo prescindindo total e absolutamente do procedimento establecido. E para que entendan mellor os concelleiros do Partido Popular e do BNG desta advertencia, votar un acordo nulo de pleno dereito cunha advertencia previa de secretaría podería, dende supor un delito de prevaricación administrativa, a impoñer unha modificación de ordenanza contraria a dereito, ata o risco de ter responsabilidade contable, é dicir, a ter que asumir calquera gasto, calquera pago, de calquera perjuicio económico derivado da aprobación da mesma. Advertencia feita. Segundo turno. En relación con esta advertencia que se nos fai desde a alcaldía, agradecemos esa advertencia que se fai, pero certo que na proposta que se facía e na solicitude que se facía de petición deste pleno ordinario, o que se solicitaba era que se levasen a cabo todos os traballos, comisións informativas, redacción de expedientes, calquer informe que fose preciso para poder adoptar este acordo. Esa cuestión corresponde á alcaldía. Desde a alcaldía non se fixo o traballo para traer esa información, eses expedientes e traer toda a documentación que era precisa para poder levar a cabo este traballo. Isto non é a primeira vez que ocorre, porque nese mesmo informe, no que se pon de manifiesto que a alcaldía non fixo o seu traballo, o que se nos di é que deberíamos de solicitar, instar a alcaldía a que faga a modificación. Pero que isto foi precisamente o que se fixo no pleno que se celebrou en xaneiro do ano 2022. E desde a alcaldía tampouco se fixo absolutamente nada. Eso que deben de coñecer tamén todos os veciños de Silleda, que a súa alcaldesa non fai o seu traballo e non fai o que ten que facer para que se respete os puntos que veñen a discutirse neste pleno. Esta é a situación na que estamos. Por lo tanto, se alguén lle correspondía facer eses informes, é a alcaldía.
porque o informe deixa ben claro que a competencia para levar a cabo esta modificación e nós na exposición de motivos facemos referencia a toda a tramitación que debe seguir ese expediente, deixámoslo meridianamente claro e a Secretaría di que a competencia para levar a cabo as modificacións non só neste informe, sino tamén no emitido no ano 2022 pola secretaria daquel entón, di que lle corresponde ao Pleno do Concello de Silleda. A verdade que tamén parecenos ben que nos faga esta advertencia por parte da Alcaldía, pero debemos de recordar que nesta propia ordenanza do IBI hai unha bonificación acordada por esta Alcaldía que é nula de pleno dereito tamén, con informes previos de intervención, e que, sin embargo, non tuveron o máis mínimo reparo en aprobar, en publicar e en tela vixente durante todos estes anos. Isto é o que se fai desde a Alcaldía do Concello de Silleda. Impedir que o Pleno tome os acordos que nos traemos aquí para discutir. Ou é o que se pretende desde a Alcaldía. A mí gustaríame preguntarle á señora alcaldesa por que non se levaron a cabo ningún só dos informes que tiña que haber feito. É certo que é unha aprobación provisional que ten que levar a súa publicación e despois a súa entrada en vigor. E resolver as alegacións se son presentadas por calquer veciño. Debo recordarles tamén que en relación con esa modificación no seu día do IBI, incluso desde esta alcaldía e desde o Grupo Socialista, se omiteu o plazo de exposición pública que marca a lei. Eso é o que fan vostedes cando lle convén, e cando non lle convén, directamente, pois non fai o seu traballo para que non se podan votar os acordos que lle beneficiarían a todos os veciños. Por lo tanto, nós o que traemos hoxe aquí é esta proposta. O acordo pode adoptarse. Despois, dende a alcaldía, verá se fai o seu traballo ou non o fai. Se fai os informes que son preceptivos para levar a cabo a modificación ou non o fai. Eso que ten que facer. O que non é de recibo é que usted este mantendo en contra do que pensa este pleno e do que queremos debatir neste pleno unhas tasas abusivas aos veciños, como xa dixemos agora e como ben se relatou tamén dentro do Bloque Nacionalista Galego. Non pode ser que os veciños vexan os incrementos nos seus recibos desta maneira e que vostedes estén continuamente adiando esta decisión. No ano 2020 decíanos que, bueno, cando entre en vigor a ponencia de valores, pois xa se abordará este tema. Estamos no 2025. E a actitude sigue sendo exactamente a mesma. A pesar de que os incrementos, como decimos, polos impostos que están sufrindo os nosos veciños, é cada vez maior. Por lo tanto, como decimos, é unha cuestión de xusticia sobre todo porque, como decíamos, o que se está facendo é aumentar as cotas de fincas que non teñen ningún tipo de servicio, de fincas que se tratan como urbanas pero que non se pode construir, dado que o que se fixo pois foi só incluir unha pequena parte da finca, e sobre todo un aumento desmesurado deses impostos a moitos veciños do noso rural que nin son grandes tenedores de vivenda e sobre todo no rural, tendo en conta que é unha población moi envellecida e as pensións que hai no rural, pois supón un esforzo económico moi grande para todos estes veciños. Por lo tanto, o que decimos, o que ten que facer a alcaldesa é traer ao pleno os asuntos con todos os informes. Si alguén está sin facer o seu traballo e alguén está provocando que poda haber un problema con esta ordenanza, é a alcaldesa. Non son os grupos da oposición que os trouxeron tal e como se nos dixo que había que traelos. E xa decimos, solicitando de maneira amplia que se trouxeran todos os informes que foran precisos para a súa aprobación. Por lo tanto, terá que dar resposta á alcaldesa de por que non se trae ningún só informe a este pleno. Podría argumentarse pois, que algún podría levar un pouco máis de tempo, pero que hai informes que non terían ningún problema, incluso de secretaría. Sin embargo, todos os informes non se fixo o máis mínimo traballo. Por lo tanto,
pois ustedes verán. Se a usted falle moita gracia, xa sabemos que a usted estas cousas pois fanlle sempre moitísima gracia, pero bueno, a realidad é que hai moitos veciños que están sufrindo pois estes problemas derivados de que a súa alcaldesa se nega nin siquiera a respetar as reglas do xogo democrático, que traer as cousas para debatilas conforme marca a lei e traelas pois, nun senso para que se poda levar a cabo os acordos por parte do Pleno. Turno do Benega. Sí, nos sobre este punto, pois o que queremos dicir está claro o informe que fixo a secretaria. A verdade é que é moi completo, moi exhaustivo neste aspecto. A conclusión respecto a unha modificación da ordenanza fiscal está clara. Quen ten a capacidade de incoar, de iniciar o expediente, é o responsable que xestiona o orzamento, o responsable da política fiscal. Pois comparto esas conclusións, non estaba seguro e pois mira que o analizamos e compartimos esas conclusións. Por lo tanto, está claro, nós aquí non queremos suplir esa iniciativa que ten que partir do goberno. Nós o que queremos é ter un debate político para que o goberno diga que pensa sobre a política fiscal. E o que non podemos é escondernos no debate xurídico para evitar o debate político. Que pensa a alcaldesa do IBI de Silleda? É alto ou é baixo? Que pensa a alcaldesa sobre a situación que viven moitos veciños que entendo que estarán recibindo todos estes meses, estas semanas, igual que recibimos nós, chamadas de veciños do rural que reciben cartas como esta, que pasan a pagar de 180 euros a 300. A alcaldesa está de acordo con eso? Iso é xusto ou non? Iso é o que lle preguntamos, que se posicione e non se esconda no debate xurídico, non nos faga ameazas. Que pensa sobre eso? E despois, se pensa que é injusta esa situación, o seu deber será dicilo e instar unha modificación, e se non o fai, pois a cidadanía xa xulgará se fixo ou non o seu traballo. O Pleno ten a obriga de debater e promover a acción política, e vostede ten que tomar decisións en base a iso, se quere ou non, e despois a cidadanía xa o xulgará nas eleccións. Nos insistimos, pensamos que o IBI en Silleda, o 0,53, é posible rebaixalo. Non vamos a entrar aquí nun xogo de cifras, porque efectivamente para eso hai que facer un traballo serio por detrás, saber de que recortamos, en que partidas, canto afecta, canto vai subir a recaudación por esta xente que paga máis. En base a eso podemos facer unha baixada do IBI? Nós creemos que sí. Creemos que o xusto, cando menos, sería pagar o mesmo que os concellos da nosa contorna, e non máis. Gostaríame saber cal é a posición deste goberno e que non se escude nun debate xurídico que está claras as conclusións. Todo o que aquí acordemos respecto a rebaixas dos impostos, pois ou se transforman nunha invitación ao goberno a facela ou non teñen, son nulos. Que sexan nulos significa que non teñen máis recorrido, salvo que vostede tome decisións despois en base a eses acordos. Por lo tanto, esas ameazas tampouco van a ningún lugar. Ben, comenzo respostándolle con claridade ao Partido Popular de por que non se presentaron os informes que solicitaban na proposta, e é porque os plazos de redacción deste tipo de informes son moitísimo máis amplios que os de convocatoria e celebración deste pleno. É dicir, estamos no mundo do revés. Vostede primeiro pide unha modificación e logo nos exige que pagamos os informes. Leínlle antes como era o procedimento de aprobación dunha ordenanza. Vostede tería simplemente que ter posto en esta proposta instar ao goberno a iniciar o procedimento, estaríamos falando dunha cousa que estaría xustada a dereito. O demais é populismo barato e ruído mediático para intentar salir daqui con un apoio, con unha proposta dicindo que o goberno tumboulle a subida de impostos. Imos a debatir sobre impostos. Que é o que temos que facer? Isto que está hoxe aquí encima da mesa é un tema, como dixe vostede antes, recurrente no Partido Popular. É o terceiro pleno no que solicita unha rebaixa do IVA, xa dixo vostede, en xaneiro do 20 e en xaneiro do 22, non do 21. E agora tamén en outubro do 25. En todas esas ocasións, a resposta dende a bancada socialista foi unha resposta similar. Facendo un pouco de historia, porque tamén a fixeron vostedes, e eu creo que deixaron algunha cousa no aire. Hai que decir que, efectivamente, no 2093, pois, Juan Salgueiro subeu tipo 0,50 ou 0,53, pero vostede esquece que no ano 2012
o Goberno central obligou a subir o IBI en concellos que estábamos sometidos a un plan de axuste e que tiveramos unha ponencia de valores antiga. No caso de Silleda, sigue sendo a ponencia de valores do ano 1988. E se fixaba un tipo de IBI do 0,6 a partir do ano 2012. En canto conseguimos sair do burato no que nos metera o Partido Popular a todos os silledenses e as contas melloraron, no ano 2016 o Goberno Socialista baixou o tipo de IBI e comprometéndose ademais a volver a baixalo cando o Catastro actualizase a ponencia de valores actuais. É dicir, por moitos recibos que nos ensinen, o certo é que os recibos de Silleda son un dos máis baixos da contorna porque con independencia do tipo impositivo que temos, o valor catastral das propiedades non se toca dende o ano 1988 e estamos no 25, é dicir, fai 37 anos. Cando o Catastro aprobe unha ponencia de valores nova, sería o momento ideal para axustar a baixa o tipo impositivo do IBI, co fin de preservar unha presión fiscal equilibrada e sustentable. Agora ben, dito isto, sí que é certo que nos últimos anos se foron facendo diferentes modificacións, diferentes cambios, que nos permiten situarnos nun escenario de unha posible actualización tributaria. Pero voulles aclarar, porque falan vostedes de cambios no valor catastral. Non. Ata o ano 2020 se fixo unha regularización xeral de omisións. Chámase así, regularización xeral de omisións. Isto que significa? Que o Catastro lanzou varias inspeccións para detectar inmuebles que ou ben non pagaban, ou ben pagaban menos do que debían, por exemplo, casas que foron restauradas que seguían pagando como casas antiguas, alpendres non declarados, establos non declarados. Que se conseguiu con esa regularización? Conseguiuse que todo o mundo pague o que lle corresponde. A iso se chama igualdade retributiva. Neste ano 2025, o Catastro finalizou a adaptación ao novo pexón das fincas situadas no rural. Unha adaptación que é obligatoria por lei. Non é un capricho da alcaldesa. É unha obligación definida na lei. E isto que significa? Significa que ata agora as casas do noso rural tributaban como urbana, pero as fincas onde están situadas tributaban como rústica. A partir desta adaptación, as fincas situadas no núcleo rural definido no pexón, estean ou non construídas, pasan a tributar como urbanas. Eso sí, tributan co valor máis baixo da ponencia, do ano 88. Vale? Que conseguimos con isto? Bueno, pois esta xente que ten estas casas ahora mismo definidas dentro dun núcleo rural melloran as súas condicións urbanísticas para construcións, para segregacións e aumentan o seu valor de mercado. Pero eu creo que aquí o que temos que aclarar moi ben é o que pasa con este incremento do pexón para que ninguén se leve a enganos. En todo caso, vou explicar ben agora, pero en todo caso o que quero dicir aquí é que esta adaptación que nos obliga a lei en referencia ao pexón é facer que todo o mundo pague polo tipo de suelo no que habita, que todo o mundo pague pola propiedade que ten e o tipo de suelo que ten esa propiedade. A iso se chama xusticia retributiva. E para falar do tema do pexón, vou deixar para o final. Vou deixar para o final, porque eu creo que é importante seguir en esta línea. Acabamos de facer xusticia retributiva, acabamos de facer igualdade retributiva, é dicir, unha vez que os impostos os pagamos todos e todas, e además os pagamos en igualdade de condicións, podemos decir xa que temos unha base obxectiva para axustar os tipos de IBI, sempre que se garantice, eso sí, unha tributación sostenible. É dicir, estamos en disposición de facer unha primeira actualización tributaria. Absolutamente. Pero aquí o que temos que facer é algo serio, señor Maril. Temos que deternos e analizar como se debe de facer esa actualización. Primeiro,
Sendo moi conscientes todos de que temos unha ponencia de valores catastrales do ano 1988 en vigor. Segundo, fixando unhos tipos impositivos, non o alburdo que decida un concelleiro desta corporación, sino fixando unhos tipos impositivos que nos permitan garantir a solvencia económica e financiera deste concello. E terceiro, evitando calquer tipo de recorte nos servizos públicos. E como se fai iso? Pois empezando a casa polos cimentos, solicitando un informe de intervención que determine canto poderíamos baixar os tipos para que a solvencia económica do concello non se vira comprometida nos vindeiros anos. Isto sería un procedimento normal. O que non é normal é que a oposición presente uns tipos de IBI sen estudio previo. Non sirve, de novo, repito yo o que lle dixen antes, non sirve para nada de xustificación que vostedes pediron a elaboración de informes precisos para realizar calquer tipo de tramitación na petición que fixeron do Pleno. Esa é unha petición totalmente extemporánea e de imposible cumplimento. Xa yo dixen antes, os tempos para redactar informes son os que son, e moito menores que a de pedir a convocatoria deste Pleno. Pero a pesar de non ter eses informes, vostedes adianta e prepara unha proposta. Este é o mundo ao revés. O primeiro que tiña que ter dito na súa intervención anterior, se a súa proposta fora seria, é contarnos a todos que fixo o cálculo de canto vai a supoñer a rebaixa nos ingresos e tamén de onde vai a recortar os servicios para poder aplicala. Pode vostede darme o dato de a canto ascende a rebaixa de ingresos que está vostede propoñendo? Sí? Non? Ou non sabe, non contesta? Pode vostede confirmarme que servicios teríamos que suprimir para garantizar a sostenibilidade financiera deste concello se aplicamos estes porcentaxes de baixa? Sí? Non? Ou non sabe, non contesta? Digo eu, vou contestar eu. A rebaixa lineal do tipo de IBI que propón suporía un descenso nos ingresos de 250.000 euros. E iso ten consecuencias inmediatas e moi concretas. 250.000 euros é xusto o que hoxe destinamos a mellora e mantemento de camiños rurais. 200.000 euros. E a mellora dos centros sociais. 50.000. Renunciamos a isto? 250.000 euros equivale a suprimir os desbroces das vías e todos os traballos de xardinería. Aceptamos deixar de facelos? 250.000 euros poderían obligar a recortar plazas do SAF, a pechar programas de conciliación infantil, a reducir axudas a colectivos. Imos a facelo? E eu, sinceramente, recollo a reflexión que facía o BNG, porque non creo que analizaran a proposta a fondo ou se simplemente acompañan sen tela estudiado previamente, pero realmente nos sorprendeu moito ver a súa asinatura debaixo desta proposta. Sobre todo porque foi un cambio inesperado da súa forma de facer política, porque entre as demandas que lle plantexaron sempre a este goberno era precisamente o que hoxe plantexaban aquí. Igualar a tarifa vixente ao resto dos concellos da nosa contorna. E agora vimos cunha proposta conxunta na que nos sitúan 5 puntos por debaixo de Lalín, a Estrada ou Dozón, en Urbana, e por debaixo tamén de Cruces, Rodeiro en Rústica, que no caso de Cruces se data un 0,6. Para nós foi difícil entender porque a izquierda se nos pide unha fiscalidade xusta e converxente coa comarca e coa dereita presentan vostedes propostas conxuntas de un pacto por unha fiscalidade regresiva que debilita ingreso e ao final recorta servicios. E por iso propoñémoslle a ambos grupos que fagamos ben as cousas. O debate está claro.
todos estamos en disposición de intentar de facer esta rebaixa do IBI, pero analizamos canto podemos baixar e que custe vai ter para os servicios antes de adoptar ningún acordo. Analicemos se a suba do pexón nos vai a permitir facer unha baixada lineal a todos os veciños e veciñas de Silleda. E aquí voulles explicar ben o tema do pexón, porque eu creo que é importante que poñamos as cousas no seu sitio. Nos non subimos os recibos por capricho. A lei obriga a que cando un solo pasa de rústico a urbano, tribute como urbano. É unha consecuencia legal da clasificación do solo. Non é unha decisión discrecional deste goberno. Non é. Nos fixemos un proceso de pexón con luz de taquígrafos. Estivemos en todos os concellos. Explicamos cara a cara o que mudaba e pedimos a xente que presentara alegacións se o vía oportuno. A quen estaba no perímetro dos núcleos e non tiña pensado construir a curto prazo, os invitamos incluso a pedir a exclusión da súa finca para non ter que despois tributar máis alto polo seu suelo. Houve un período claro e transparente, pensado xustamente para que cada quen tomara as decisións económicas que mellor lle compensaran. Tamén explicamos as vantaxes que ten estar en suelo urbano. Máis valor da finca, máis posibilidades de construción, de xestionar dereitos urbanísticos que en rústico non existían. Non é solamente pagar máis, é ter máis dereitos e máis capacidades de actuación sobre a propiedade. Agora estas vivendas e fincas pagaban como rústicas e pasan a tributar como urbanas. Decir que é injusto que paguen como urbano porque aínda non teñen todos os servicios urbanos e poñer o carro diante dos bois. Os impostos existen para financiar os servicios. Primeiro establecese unha base tributaria e logo poderánse planificar e executar abastecementos, sumidoiros, viarios. Se pretendemos servicios primeiro e impostos despois, non cadran as contas, nin en Silleda, nin en ningún concello. En resumo, hubo información, participación e opcións para adaptarse. E a reclasificación urbana é legal e obxectiva. Eso sí, esta nova base impositiva vai a permitir que este concello poida planificar mellor os servicios que todos reclamamos. Todos reclamamos. Parece que aquí solamente reclama os abastecementos e o saneamento o BNG. Todos queremos facer abastecementos e saneamentos no noso concello. Pero esta é a nosa responsabilidade, cumplir a lei, explicar a xente e garantizar servicio cas contas sostibles. É un argumento que esgrimen vostede dúas veces o fixo e que non é certo, e que está mandándolle ese mensaxe á ciudadanía, porque xa foron varias as veciños e veciñas que viñeron por aquí a decírnolo. E que di vostede que no Pexón quedan fincas que non son edificables en suelo urbano. Eso non é certo. No marco do Pexón, moitas parcelas en suelo rústico seguen sendo edificables a pesar de que non teñan a superficie mínima, baixo condicións e excepcionalidades recollidas na propia normativa. Por exemplo, unha finca que está nunha extremeira do núcleo rural e non ten posibilidades de comprar máis suelo urbano e do outro lado ten edificado, pode construir en cuanta que a súa finca mida 200 metros. Pode construir. É dicir, está vostede mandando unha mensaxe que non é certa. Hai no Pexón excepcionalidades para que podan ser construídas aquelas parcelas que teñan menos da superficie mínima necesaria para construir unha vivenda. É dicir, este plan non deixa ninguén fora de xogo, senón que ordena e dá reglas claras. Invito a vostede que vaya polo Departamento de Urbanismo e comprobe esta consideración e que deixe de mentirse a ciudadanía. Volvamos ao do IBI. Fagamos as cousas ben. Fagámolas ben. Estamos todos de acordo que é necesario e preciso facer unha baixada do IBI. Temos ahora mismo dúas posibilidades. Todo o mundo paga e ademais paga xa como ten que facelo. Aproveitemos agora estas subas da regularización por omisión, estas subas polo Pexón, para rebaixar o tipo impositivo, pero facendo que os recibos dos veciños baixen, pero que os ingresos totales do noso concello sigan sendo os mesmos para non recortar servicios.
eso que temos que facer. Eu non sei cal é o tipo que temos que poñer. Eso non lo vai a decir o interventor no seu informe. Pero creo que o podemos facer, e facer ben. Polo tanto, quero propoñerlles a este pleno unha emenda a este asunto, que lle entrego ahora mismo para que podan ver, na que o pleno insta a Presidencia a incoar o expediente de modificación da ordenanza fiscal do IBI con preparación dos informes preceptivos previos, en especial o de intervención, que deberán determinar e acreditar a viabilidade económico-financiera, a estabilidade orzamentaria e a sostenibilidade do Concello. É máis. Me comprometo tamén con vostedes a que unha vez que este completada a instrucción do expediente podamos ter unha reunión de voceiros e analizalo previamente a traelo ao pleno. Estou poñéndolles alfombra vermella para facer as cousas ben. Tamén lles digo que de non aceptar esta emenda terán que neste turno de cierre explicar ambos grupos que é o que estamos votando. Isto que é? Unha aprobación inicial? Unha aprobación definitiva? Tal e como está redactado, non estaríamos na fase de procedimento de pedir informes. Non estamos na fase procedimental de pedir informes. E se os pedimos e o resultado dos mesmos non fora acorde coa proposta presentada, que facemos? Volvemos a votar outra proposta? O único cierto que hai aquí é que vamos a aprobar un acordo nulo de pleno dereito, sen informes e con advertencias previas da Secretaría. Creo que a ciudadanía nos exige que sexamos serios. Temos que ser serios, porque isto, tal e como está redactado, non se sabe o que é. Acepten a emenda e fagamos un traballo riguroso. Abrimos o turno de cierre, ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Sí, vamos a ver. Bueno, congratulámonos de que despois de varios anos agora vexa a posibilidad, unha vez que se insta dende o Partido Popular e do Bloque Nacionalista Galego, a posibilidade de rebaixar os tipos de IBI. Quere decir que hasta ahora estábamos nesta situación, pero dende a alcaldía seguíase cobrando o que non se debía cobrar os veciños. Por lo tanto, bueno, congratulámonos de que polo menos agora usted vexa esa posibilidade. Venos usted aquí con diversas consideracións e o primeiro que le digo é que temos que facer algo serio. O serio sería que temos que facer algo serio. Algo serio, sí. Eso que teria que haber feito vostedes, xa desde un principio, vendo as uvas que hai aos veciños, pois facer un traballo serio e traer esa modificación do IBI. Non o fixeron. Prometeron no 2020, seguiron prometendo, pero ata agora non o fixeron. No 2019, dende o Concello, solicitouse a inclusión na relación de concellos para a aplicación de coeficientes de actualización dos valores catastrais existentes no noso Concello. Eso xa foi unha determinación do que no seu día se consideraba como punto de inflexión para poder facer esa rebaixa. Como decimos, estamos no 2025 e aínda dende a alcaldía non se fixo ningún traballo. Usted, bueno, arrógase a seriedade de todos estes debates, usted é a única que fai traballos serios e sempre presupón que dende a nosa bancada non facemos o noso traballo. Ven usted a decirnos aquí determinadas consideracións como se nós non hubiéramos tido en conta a hora de plasmar esa rebaixa do tipo en canto repercutiría nas arcas. A conta é sinxela. En función do que se rebaixa o porcentaxe, en función do que se recauda, é bastante sinxelo poder botar unha conta de cal sería esa rebaixa lineal. Sabemos que a vostedes facer estes traballos lineales pois debelle de facer levarlle moito traballo e ser moi complexo, porque xa vimos ca ordenanza do lixo na que para ustedes era un gran traballo e ao final estábamos simplemente pois nunha suba lineal. O certo é que eses informes non son tan complexos. Eses informes non son tan complexos e poderíase facer. Fala vostede
tamén de que esa rebaixa podría comprometer determinados servicios no noso Concello e que habría que decidir, como estamos sempre, non? Pois eso podría supoñer que haxa menos cartos para o SAF. Eso podría supoñer que haxa menos cartos sempre para cousas fundamentais. O que non lle di aos veciños é que moitas veces ustedes o que están facendo pola súa mala xestión é malgastar os cartos. Malgastar os cartos moitas veces en traballos recurrentes que se contratan por medios externos e que supoñen un gran desembolso de centos de miles de euros para os veciños de Silleda. Non está dicindo que a veces fan traballos e como tamén despois deste anuncio do pleno usted saleu outra vez co tema da piscina, temos que recordar que só neste caso pagáronse cerca de 20.000 euros por un informe que tiraron ao lixo, por un informe que decía que a piscina era viable a construcción por 1 millón de euros e agora se nos di que son por 3,4 millóns de euros. Ese é o traballo serio e rigoroso que se fai dende a alcaldía e dende o Grupo Socialista dende fai moitos anos no goberno de Silleda. E iso fai que ustedes necesiten moitos cartos para facer cousas que moitas veces non repercuten en beneficio dos veciños. Usted mostrase moi preocupada. Nós, evidentemente, fixemos os cálculos de que suponía, porque xa lle decimos, é un cálculo bastante sincero saber o que vai a repercutir esa baixada lineal. E mostrase moi preocupada. Nós, si diremos que temos unha discrepancia nas cifras, a nos salíamos unha cifra en torno a 200.000 euros, usted sale 250.000. Pero mire, algo moi sinxelo e que tamén todos os veciños van a entender. Solo en transferencias do Estado pasamos no ano 2020 de ter unhas transferencias de 1.893.450,20 euros a telas o ano pasado ou no último exercicio pechado no 2024 de 2.675.177,73. É dicir, prácticamente o Concello está recibindo 1 millón máis de euros. E se comparamos co ano 2023, esa suba foi prácticamente de 500.000 euros, que veñen, por suposto, de impostos que se pagan os veciños de Silleda. Co cual, ustedes, nos últimos anos, están recibindo moitísimos máis cartos dos que recibían. Si era posible facer todos eses traballos no ano 2023 e 2024 no Concello, con esas subas, e podo lle decir como veciño que no resto non vimos ningunha melloría nos nosos servicios, no noso Concello, sino que se pretende cada vez aumentar as tasas, entendemos que esta rebaixa do IBI non pon en risco ningún deses elementos. E como pode comprobar, facemos os nosos deberes, facemos as cousas informados e nós sí somos serios. Esa é a realidade. Esa é a realidade. Polo tanto, o que traemos aquí é unha proposta seria e rigorosa, sabendo o que implica para o Concello. E sabendo que eso non ten por que comprometer, bueno, salvo que ustedes sigan xestionando as cousas como as fan e así de mal, pois non ten por que supoñer ningún quebranto para o Concello. O quebranto para o Concello supono, pois, por exemplo, o despilfarro que fixeron ustedes antes das eleccións e que lle recordamos que cando usted fala de pistas, aquí houve que aprobar un crédito extraordinario de 1.700.000 euros por todo o que non habían feito nos anos anteriores. Esa é a realidade do noso Concello. E cando ustedes decían que isto era un maná, que estaba todo perfectamente, ao final temos que traer e temos que aprobar eses préstamos para que os nosos veciños sigan tendo determinados servicios. Por lo tanto, vir aquí a darnos leccións de traballos serios e traballos rigorosos, pois, bueno, asustas. E menos todavía co Pesón. Porque se algo, ou se nalgo este Concello non fixo un traballo serio e rigoroso, foi no Pesón. E se quere, temos que recordarlle unha vez máis como tivemos que vir aquí un sábado a facer unha aprobación provisional porque iba a decaer todo o traballo que se fixo. E como a Xunta tuvo que vir a salvarlle para que se pudiera seguir tramitando o Pesón. E se quere, pode preguntarlle a todos os veciños, e eu recibín varias alegacións sobre ese Pesón, de como foron as resolucións das alegacións e o que se lle contestou aos veciños. E se nos di que eso foron contestacións claras e rigorosas, bueno, pois que veña Dios e o ese. Porque eso realmente sí que non ten, vamos, non había nin por onde colleras.
Usted di que di aos veciños os beneficios de estar na urbana, pero o certo que cando se compara con outros concellos, como pode ser Lalín, como pode ser Astrado, o certo que vamos moi por detrás neses beneficios que teñen os nosos veciños. Mientras estamos vendo como en todos os concellos se están facendo actuacións determinantes para levar saneamento e abastecemento, no Concello de Silleda seguimos inmersos nunha parálise durante anos e anos e anos que non se fai absolutamente. Por lo tanto, en Silleda, máis impostos non implica máis servicios. Por desgracia para os veciños de Silleda, máis impostos aquí non implica máis servicios. E iso, volvemos a decir, é simplemente polo traballo que se fai dende a alcaldía e que a xestión do goberno socialista no noso concello. Por lo tanto, como decimos, leccións asustas e os datos económicos están aí para poder refrendalos. A mí gustaría saber si ni siquiera solicitou informe de intervención, porque di que agora non estamos no momento de pedir informes. Non, claro que non. O momento de pedir informes era no momento no que solicita a petición do Pleno. E como decimos, os informes de Secretaría de como é a modificación dunha ordenanza e dos informes que teñen que levarse a cabo non é tan complexo. E os informes de intervención, polo menos en determinadas modificacións que se propoñen aquí, podrían ser feito sin ningún tipo de problema porque son impostos no que a recaudación non é tampouco moi determinante para o Concello no volumen do presuposto e que, polo tanto, podría haberse tido feito sin ningún problema, porque estamos falando de modificacións que afectarían a moi pouca xente e que, polo tanto, ese informe sería perfectamente viable. Sin embargo, que vemos no expediente do Pleno cando están a documentación que debería estar con calquer punto de orden do día? Pois que nin siquiera se solicitou ningún informe. Nin siquiera se fixo o traballo de solicitalo. E podríase haber traído perfectamente. O contido da modificación que se solicita está perfectamente claro. Os traballos que se tiñan que haber feito están perfectamente claros. E, polo tanto, usted tería que haber feito un traballo. E iso sería o serio e o rigoroso para vir a este pleno. E a verdad é que o seu traballo non foi nin serio, nin riguroso. Esa é a realidade. Calquer informe de intervención, vendo os incrementos que está vendo por outros impostos, podrían determinar que eso é perfectamente viable e que se pode levar a cabo. Sin embargo, o certo é que aquí hai un intento de entorpecer por parte da alcaldía calquer modificación ou calquer acordo que se chegue a este punto. De aí a amenaza que nos veu o principio do pleno. Esa é a realidade. Gustaríame que nos dixera, oiga, realmente, que pasa con esa bonificación que acordaron ustedes no seu día e que se está aplicando. Eso foi un traballo serio e rigoroso? Ou que foi? Nos aquí, usted quere ahora vir a apuntarse o punto de instar a Presidencia a incorporar o expediente de modificación de ordenanza, pero tampouco nos dá ningún plazo. En que plazo se vai a facer isto? Ou vennos simplemente a salir o paso de, oiga, eu veño aquí a facer que fago e deixamos isto e ao final deixamos pasar o tempo e, bueno, e xa non pode entrar en vigor neste ano e xa non pode... É o que pretende con esta modificación? Con esta... Usted comprométese a agilizar os traballos para tela preparada para que poda entrar en vigor o ano que ven? Estamos a tempo de facelo. Comprométese a eso. Digo claramente. Non. Teño que contestarlle no medio do debate. Home, si pode contestarme. A ver, eu creo que son moi franca e moi seria no que hai aquí. É dicir, aquí hai unha cuestión moi clara.
O informe da secretaria di con claridade: a petición de informes debe realizarse con antelación suficiente, o que significa que deberá haber tempo para que os habilitados nacionais emitan o informe no prazo legal de 10 días que establece o artículo 82.2 e para que os expedientes inclúan a orden do día da sesión cando se convoque a mesma. É dicir, cando vostede pide un pleno extraordinario o viernes, resulta materialmente imposible preparar as comisións informativas e os informes para ese día. Eu o que veño aquí a decirlles: vamos a facelo, sí, de maneira inmediata, sí, vamos a facer ben, sí. A mí me dá igual sair daqui con acordo ahora mismo aprobado por vostedes que ca enmienda aprobada por vostedes, porque vou ter que facer as dúas cosas ao mesmo tempo. Vou ter que aplicalo ao mesmo tempo. Que máis dá? O que eu estou pedindo aquí é que sexamos serios e rigurosos e que instemos o procedimento que temos que facer. Eso que estou dicindo aquí. O meu compromiso en este momento é: sí, estamos no momento ideal para empezar a baixada, iniciar unha baixada do IBI, sí. Por qué? Porque o catastro finalizou, por fin, todo o que ten que ver a regularización do pexón. É un tempo distinto que o ano 24 e que o ano 23. É un tempo distinto. Polo tanto, estamos en disposición. Podémolo facer e querémolo facer. Non sei que máis lle teño que decir. Que vou empezar mañán a pedir os informes. Non hai problema ningún. O meu compromiso, mañán están pedidos os informes. Ora, tamén lle digo unha cousa, Tamén lle digo unha cousa. Pode vostede, se quere, botar a machete sen máis este acordo. Sen informes e sen nada. Pode vostede facelo. O que sí, voulle dicir o que vai a pasar. Que no ano 2026 tocará-nos axustarnos o cinto. Seguramente teremos que axustarnos o cinto. E non nos asusta. En peores plazas temos toreado. Vale? En peores momentos temos saído adiante. Pero o verdadeiro golpe vai a vir no ano 27 seguintes, cando o daño pode ser estructural. É dicir, pretenden vostedes votar un acordo para afogar este goberno, pero o que van a conseguir é deixar hipotecadas as contas para as persoas que ganen as seguintes eleccións. Me queda moi claro que vostede non ten pensado ganalas. Pode continuar. Mire, vamos a ver. O informe moi claro. Usted dixo. A competencia é do pleno. A alcaldía teria que haber feito o seu traballo. E o problema é que non o fixo. Eso que dio o informe. Volva usted a repetir eso, e eu repetirei o que dio o informe. Esa é a realidade. Usted, e xa non é ese primeiro pleno, vimos con varios plenos no que sucede o mismo. Co cual, o que estamos dicindo é, e a pregunta foi moi clara, usted comprométese a que este todo listo para levar a cabo e que entre en vigor este ano? O sea, o ano que ven, que se aprobe este ano e que entre en vigor po ano que ven. Mire, eu creo que son clara e demais. Imos a iniciar, se salimos de aquí con ese acordo, iniciar de maneira inmediata a tramitación de informe. A partir de aí, os habilitados nacionais emitirán os seus informes. A partir de aí, teremos que facer a aprobación inicial. A partir de aí, haberá un período de exposición pública. A partir de aí, haberá unha aprobación definitiva e unha posterior aprobación final. Evidentemente, a mí non me preocupa nada, e eu volvo a repetir, non me preocupa nada facer unha baixada de impostos para que entre en vigor no ano que ven. Non me preocupa absolutamente nada. Os tempos procedimentales son os tempos procedimentales. Eu, ahora mesmo aquí, me comprometo a iniciar o procedimento para baixar o IBI. O que non me podo comprometer é que realmente cos tempos de exposición pública e de tal que podan entrar en vigor, que día teria que estar aprobado para que entrara en vigor? Tendría que estar publicado el día de diciembre. Va muy justo, obviamente, pero eso ya no es un tema. Es algo que non podemos controlar. Pero o compromiso desta alcaldía é este. Empezar a traballar nos informes, priorizar os informes para poder levar a cabo a modificación. Posiblemente facer un pleno extraordinario para facer a aprobación provisional. Non, claro, é que hai que facer extraordinarios para a aprobación provisional, a definitiva, hai que saber o procedimento, hai que facer plenos, 2 plenos máis, que é o que lles interesa a vostedes.
Sí, sí. No, pero nos interesa a vostede. Mire, vamos a ver. No, Temos aquí... Vaya terminado o turno porque non estamos nun debate de Sí, no, cara a que cara. xa se mete lo de siempre. A nosotros nos interesa os plenos extraordinarios. Si estábamos na disposición e o momento ideal, por que non o trouxe usted no pleno pasado que non traía prácticamente nada? Por que non instaron ustedes? Por que temos que virnos a instar isto? É dicir, nós temos que instar isto porque as circunstancias son as que son e porque dende o goberno non se fai. Entonces, eu o que lle digo é que se comprometa a agilizar, a darlle os recursos os habilitados para que podan agilizar os informes, para que podan que se leven a cabo os plenos que se teñan que levar para poder facer esta modificación e para que se poda levar a cabo a publicación en tempo e forma con 30 días hábiles para que poda entrar en vigor o próximo ano. Eso que estou pedindo. E eu creo que estou falando chino, porque é o que lle estou contestando. É que non sei. Perfecto. Pois nós, si esa é o sentido e se compromete desa maneira, nós non temos ningún problema en que se faga esa modificación e en aceptar, pero sempre incluindo esa dentro do texto que nos propoñen de comprometerse a agilizar todo para que poda entrar en vigor xa esta modificación no ano 2026. Ten a palabra o BNG. Sí, bueno, eu primeiro quero decir, pedirlle a todos os concelleiros aquí e a presidencia, por respeto a que nos poida estar escoitando, temos que ordenar un pouco mellor o debate, evitar os debates aos cortes constantes, os debates intermedios, e a miña recomendación sería axilizar un pouco as argumentacións, porque a xente, pois, se o que se pretende é aburrila e que desconecten, pois están o conseguindo, se o que se quere trasladar unha posición política e un mensaxe, pois, eu recomendaríalles a todos reducir a súa intervención e ser claros. Nos vamos ser claros. Claro que é unha obriga legal, como decía a alcaldesa, que cando unha finca con a raíz da aprobación do Pexón adquira unha nova calificación urbanística, tribute conforme a esa calificación urbanística. Está claro. A cuestión é que moita xente, a raíz deso, está pagando moito máis que antes e os ingresos do Concello xa desde o ano 2024 e do ano 2025 a raíz do IBE van subir. Polo tanto, hai base que vai haber unha subida de ingresos, salvo que o Concello teña algún plan especial para eses ingresos, o xusto sería facer un axuste fiscal. Nós fixemos o noso traballo e calculamos que, por exemplo, esa rebaixa de 0,03 puntos para adecuarnos o que sempre pedimos aos concellos da contorna supoñería unha rebaixa de ingresos de 54.000 euros aproximadamente, que non o sabemos, dirá o informe de intervención, probablemente se vexa máis que compensado polas subas de recaudación que vai haber a raíz do novo Pexón. Por certo, falou do novo Pexón e de que temos unha ponencia de valores do ano 88, pero olvidouselle mencionar que houve unha actualización, uns coeficientes de actualización que aplicaron desde o ano 2020. O sea, a base sobre a que se calcula o imposto tamén variou. Por lo tanto, nós, agora, vostedes saenos con esta proposta, parece que escoitou o que lle dixemos, está replicando o que falamos desde o principio. E mire, vou enlazar vostede díxonos que nós desde o BNG apoiámonos na dereita para convocar este pleno, estamos nunhas posicións de dereitas, vostede pode dicir o que queira, claro que lle interesa. Nós o que fixemos é presentar unha solicitude para que haxa un pleno e para que haxa un debate. E a raíz dese debate, o debate é o motor do cambio. A partir do debate pódense tomar decisións, podemos cambiar as nosas posicións, podemos crear un debate na cidadanía que nos leve a chegar a acordos. Por tanto, o debate é o primeiro paso para topar solucións prácticas para a cidadanía e despois cada un terá a posición que poida ter, pero criticar que se convoque un pleno para poder debatir sobre este tema, e mire que valor ten o debate, que a raíz de convocar este pleno e a raíz de ter este debate vamos ter unha acción política, porque senón non o hubieran feito, porque o podían ter feito hasta ahora, porque isto, como dixo, non é nada novo. A recaudación, o sea, que o Pexón se aprobou no ano 2023, sábeno, ou non o saben? Sábeno perfectamente que isto iba a pasar, entonces podían terse feito o seu traballo anticipado e levar a cabo esta actuación. É graciosísimo
que vostede agora, que é a presidenta deste Concello, nos traia un acordo no que insta á presidencia a incoar o expediente. Genial, parecenos estupendo. Nos, desde logo, estamos de acordo con este acordo, xa lle decimos, estamos de acordo con esta enmenda, vamos votar a favor, vamos poñer en valor o valor que teñen os debates nos plenos, que son xeniais. Mira para que sirven, para aprobar ou iniciar un procedimento de rebaixa de impostos, porque consideramos, nós que consideramos que hai capacidade, o Concello ten capacidade para facelo, e sumámonos. Nós desde aquí incidimos no que xa dixemos ao principio de facer un chamamento ao consenso a todos os grupos e buscar unha solución xusta e equilibrada a esta cuestión do IBI. Entendo entonces que os dos grupos aceptan a emenda. Sí, nos solicitamos que se inclúa eso, facendo todos os traballos para aceptar. Esta emenda se propón porque é unha decisión que o Goberno estaba analizando e debatindo desde xa fai bastante tempo e a espera do que pasaba co Pexón. Voulles aclarar. Cando eu falo de tempos procedimentales, o fago con conocimiento de causa. Nós non tiñamos nin idea cando o catastro iba a empezar a aplicar a suba da diferencia de urbano de rústico a urbano. Porque, por exemplo, en Silleda, o Pexón se aprobou no ano 23 e empezaron a aplicalo no ano 25. En Rodeiro, hai 4 anos que se aprobou o Pexón e ahora mesmo a xente vai empezar a pagar recibos atrasados de hai 4 anos. É dicir, o catastro fixa os tempos, non nos fixa o Goberno. Por lo tanto, hai 6 meses, 7 meses, 8 meses non podíamos facer isto. En todo caso, o acordo que vamos a someter a votación é o Pleno insta a Presidencia a incoar o expediente de modificación da ordenanza fiscal do IBI coa preparación dos informes preceptivos previos, en especial o de intervención, que deberán determinar e acreditar a viabilidade económico-financiera, a estabilidade orzamentaria e a sostibilidade do Concello. Temos que votar a emenda nestes termos, non? Sí? Facendo todos os traballos para que entre en vigor no ano 2026. Facendo todos os traballos para que entre en vigor no ano 2026. Que podemos pasar, que depende dos tiempos. Que conste en acta a advertencia que fixo o señor secretario, a que está facendo a interventora, de que os tempos procedimentales poden variar. Votos a favor da emenda? O segundo punto é para falar da modificación desta mesma ordenanza no seu artículo número 4, no senso de introducir novas modificacións. Unha vez que se aprobou esta emenda, o debate pode decaer, ou se queredes analizamos por que se teñen que facer estas bonificacións, que en algún caso pode ser moi interesante. E tamén nos quedaría para o debate, xa de acordo a este debate que manteñamos hoxe, pois consideracións claras sobre o que debemos de incluir na nova ordenanza. Ten a palabra o Partido Popular. Bueno, como sempre, pois xa sabemos que vostedes estaban traballando e que xa tiñan ustedes isto preparado e que iban a sacar adiante e que era unha prioridade para o seu goberno. En relación con esta cuestión, dado que no outro punto só se falaba da modificación dos tipos, si entendemos que supoño que tamén en canto a estas bonificacións que entendemos que son moi necesarias para os veciños, pois xa estaban traballando nelas e que xa tiñan todo preparado para poder facer estas bonificacións e que as tiñan pensadas e que sobre todo pois que iban a facelo, pero é certo que levaban ustedes pois sin aplicalas e sin facer ningún traballo para que isto se adecuase o que pode permitir a normativa. Por lo tanto, consideramos que estas bonificacións deben incluirse nesa nova ordenanza, máis alá dos tipos que se establecían,
polo tanto, pois, establecer esas bonificacións que basicamente o que fan é aumentar unha que xa estaba prevista, como era aquela destinada ás familias numerosas, aumentando o tipo, a bonificación sobre a cota, e tamén pois outras que non estaban incluídas, pero que se permitían tamén de acordo pois con eses principios de intentar que o noso concello sea máis sostible e máis amigable co medio ambiente, e que van encaminados pois tanto ao aproveitamento térmico eléctrico da enerxía que provén do sol, e tamén para a instalación de recarga de vehículos eléctricos, tal como se dispón na normativa. E así mesmo tamén en relación co alquiler da vivenda, tamén pois establecer esa bonificación para incentivar o que no seu momento se poda incentivar esa vivenda de renda limitada, que entendemos que tamén pois é moi precisa no noso concello. Por lo tanto, pois o que solicitamos é que se inclúan estas medidas no momento desa modificación da ordenanza. Por parte do BNG. Sí, nos vamos, en relación a falar as outras tres propostas que se poñen sobre a mesa, nos queríamos facer incidencia para que xa se traballe nesa modificación, na cuestión da bonificación ás familias numerosas. A actual bonificación para as familias numerosas que ten o Concello de Silleda non serve para nada. Non é aplicable e non funciona. Por qué? Porque aplica a vivendas que teñan un valor catastral inferior a 15.000 euros. Cantas vivendas hai en Silleda que teñan un valor catastral de menos de 15.000 euros? Eu non as coñezo. Se cadra algunha hai, pero a realidade é que esa bonificación do IBI non é real, non pretende ser aplicada. Por lo tanto, nós estamos de acordo en subir ese límite e que sexa que aplica un ámbito máis xeral. Logo deso, parecenos ben, podemos estudiar o resto de bonificacións que se propoñen, podemos estar máis ou menos de acordo con algunhas para facer obras para comprar un coche. Bueno, pois eu para instalar un cargador eléctrico para comprar un coche. Bueno, pois depende. Eu persoalmente pois teño certas dúbidas que haxa que axudar unha persoa que se pode comprar un coche eléctrico de 100.000 euros quitándolle o ICIO que ten que pagar para instalar un cargador. Por poñer un exemplo, dixen así. Por lo tanto, haberá que ver a capacidade económica das persoas e pois é laborioso. Eu entendo que cando se fai unha norma é máis fácil facer un ámbito de aplicación máis xeral e bonificar este tipo de actuacións, pero creo que prefiro axudar unha persoa traballadora que compra cobra 20.000 euros ao ano e compra un coche, ten que construir o seu garaxe, que axudar a unha persona que compra un coche eléctrico de 100.000 euros a instalar o seu cargador eléctrico. E así podémoslo decir co resto de bonificacións. Bonificación sí, pero a quen as precise realmente e non con carácter xeral polo motivo que hai detrás. Vale, eu neste primeiro turno vou a limitarme a falar de prioridades, non? E vostedes non tiñan prioridade para esta baixada, non? Nos o que temos é demasiado traballo neste momento. Estamos neste momento con máis de 2,5 millóns de euros no servizo de contratación, poñendo en marcha, e iso conleva moitísimo esforzo personal e técnico dos habilitados nacionais. Seguramente teríamos que ter 4 veces máis de personal para poder poñer en marcha todo o que temos pensado lanzar. Ojalá que tiveramos moitísimo máis personal para poder lanzar todo o que temos. Eu paso horas enteiras aquí polas tardes e están os habilitados traballando comigo. Paso horas aquí vendo como algúns técnicos están traballando polas tardes porque non damos feito o traballo que temos polas mañás. Porque temos un nivel de contratación altísimo. Por lo tanto, nós temos pensado facer moitísimas máis cousas, pero se por algunha razón vostedes veñen antes aquí a reclamárnolas, eu terei o dereito de decir que estamos planificando. Nos planificamos un montón de cousas a diario. A diario. Non veñan vostedes aquí de salvapatrias. Non veñan aquí de salvapatrias. A rebaixa do IBI se pode facer agora porque hai unha situación determinada que o permite. No mes de xaneiro xa non o poderíamos ter feito. Ten a palabra.
Bueno, que vende Salva Patria sempre é vostede, o sea, calquer cousa que traemos sempre a tiña vostede pensada e xa iba a punto de facela, o sea, estaba aí a puntiño de sacar adiante e estaba xa... bueno, pois eso. O certo é que, como usted dixo, pois levamos dende o ano 2020 pois, solicitando determinadas medidas e hasta o de agora, aínda que houve esa revisión dos coeficientes e aínda que houve pois, outros elementos que permitían facer esa rebaixa, foi xusto agora cando se deu conta de que podía facelo. Bueno, pois isto é o seu discurso. Usted pretende que non lo creamos, permítanos tamén a licencia de que nós non o creamos, e esta é a realidade. Estamos seguros de que se non viñera esta solicitude do Pleno con estes puntos, pois evidentemente non estaríamos falando hoxe nin no vindeiro Pleno dunha posible modificación destas ordenanzas. Por lo tanto, bueno, falase de permitir estas bonificacións en función da renda e demais. É certo que, bueno, non teñen moito impacto económico, porque non son normalmente pois, actuacións moi custosas, moitas veces están bonificadas. O certo que eu creo que a normativa non permite esa diferenciación en función da renda, sino que fala desas bonificacións xenéricas porque van destinadas a un fin. E moitas veces, cando falamos de facer política e de determinadas cuestións, pois moitas veces tamén son xestos, non? O certo é que para aquel veciño poderá haber algún que se compre un coche de 100.000 euros ou algún que se compre un de 150 ou do que sea. Pero na maior parte dos casos non estamos falando desas cuestións, sino que estamos falando de xente que opta por un vehículo híbrido, que opta por un vehículo eléctrico con un coste superior e, polo tanto, que temos tamén que incentivar pois que ese maior coste, aínda que non se vai a suplir con estas bonificacións, pois que de algún xeito vexa que dende o Concello non só nos dedicamos a facer determinadas propagandas da Senda 2030 de recoller bandeiras verdes, sino que se faga tamén pois, eses xestos de cara a esa xente que opta por outro tipo de medios de transporte ou que opta por outros medios para poder pois reemplazar aquelas outras tecnoloxías ou elementos de xeración de enerxía que non proveñen de fontes limpias. Por lo tanto, como decimos, entendemos que isto non ten unha repercusión, porque sobre o ICIO, que pode ser a instalación dun punto de recarga eléctrico, pois non é significativo polo seu importe, pero sí que entendemos que dende o Concello debese de trasladar unha mensaxe a todos eses veciños para que incentivar e que vexan reconocido ese esforzo que fan moitas veces optando mellor por solucións máis caras ou por solucións que lles poñen un desembolso e que dende o Concello se poden aproveitar. Por lo tanto, igual que co tema das familias numerosas, cas horas de accesibilidade, entendemos que son cuestións que son que teñen a súa razón de ser e, sobre todo, que son mensaxes que dende o goberno municipal debemos trasladar aos veciños e por eso as traemos aquí para que se inclúan nos distintos impostos, tanto no IBI como no ICIO, no imposto de construccións, como no propio imposto de vehículos de tracción de mecánica, o imposto de circulación. Por parte de Nio? Moi breve, Ignacio, falas da bandeira verde do lavado de cara, eso recordoche que é o que vos facedes, a bandeira verde é a vosa política ambiental e a dos que ya bailan recollendo ya. Non é, hai que ter, estás disparando contra os teus. Pero mira, simplemente nos decías antes, estamos de acordo con esta modificación do IBI. Estamos seguros de que, se non houbera esta convocatoria de pleno, este non se houvese iniciado este procedimento. Seguramente, ao mellor, tiñan pensado facelo antes das eleccións do ano 2027, ou en xaneiro do ano 2027, tal e como no ano 2022 pois non decidiron non prorrogar os orzamentos para o ano 2023. Sería a súa medida estrela, a baixada do IBE. Pois, con pouco de sorte, chega con certa antelación, porque quero recordarlle que o catastro empezou a informar e fixo público a principios deste ano, en xaneiro, que anunciaba que iba a aplicar a actualización de valor catastral a raíz do pexón. Isto sábese desde xaneiro deste ano. O pleno pasado, o goberno non trouxo aquí ningún punto, ahora mesmo non recordo, pero creo que en xullo, non sei se creo que foi parecido tamén, porque xa tivemos unha crítica política porque os plenos viñan contidos de vacío. Claro que os traballadores municipais teñen moito traballo e non o poñemos en dúbida, pero o goberno ten que
Se realmente quere baixar os impostos, ten que tomar medidas e facer accións. E iso vámoslo conseguir gracias a este pleno e a este debate. Bueno, creo que esperaba máis debate sobre os puntos en concreto, porque creo que hai consideracións que temos que ter claras todos que é o que vamos a facer con elas, porque estamos, antes decía o señor Marí que facía un traballo moi serio e riguroso. Eu o que vexo aquí unha proposta que se limitou a copiar parcialmente párrafos do texto refundido da Lei de Facendas Locales, nas partes que lle interesaba, si esa lei de Montoro que se dictaba, esas leis de Montoro que dictaban para favorecer as grandes empresas. Está cheo de errores, de forma, de fondo, de todo. É dicir, vostede fai un documento que non ten ningún tipo de sentido, pero como se vamos a modificar, imos ir ao concreto de cada unha das modificacións e o que deberíamos de cambiar en cada unha delas. A reacción desta ordenanza, en concreto sobre o artículo 4.3, que é o que regula as familias numerosas, está todavía adaptado á Lei 3988 de Facendas Locais. É dicir, que o artículo que vostede modifica non está adaptado á lei actual do texto refundido de Haciendas Locais. Pero vostede colle ese artículo 4.3 e se limita directamente a copialo, cambia a bonificación do 25,75, de 15 a 50.000, e o resto do texto non o cambia, incumplindo a lei dunha maneira manifesta. Así que, menos mal que instamos ao Goberno a corregir esta situación, porque estaríamos votando un acordo que estaría fora de lei. Vostede é abogado, é dicir, este acordo incumpliría o redactado coa Lei Reguladora de Facendas Locais. Non sei se o sabe. O texto non está ben, non cumple ca lei actual e, polo tanto, non podería ser aprobado. En segundo caso, é curioso, o decía antes o concelleiro do BNG, que decía que aplican, que hai unha subida, efectivamente porque a ordenanza anterior fixaba o valor das vivendas en 15.000 euros, un valor moi baixo, pero vostede fixa tamén un valor de 50.000 euros que despois da regularización por omisión do ano 2020, en aquelas casas grandes que son as que necesitan as familias numerosas, pois é un valor incluso moi por debaixo. É dicir, hai que analizalo ben e ademais aplicar unha cuestión progresiva en esa valoración de vivendas. É dicir, non é o mismo bonificar a unha familia con unha casa que teña 10 habitacións e que teñan coches eléctricos, que non sei que unha familia que ten máis dificultades económicas. Non podemos bonificar do mesmo xeito a familias numerosas con unha situación económica holgada que outras que non a teñen tanto. Pero a máis, vostede ven aquí e aplica de facto un porcentaxe de bonificación do 75% porque a lei, porque sí, porque lle parece a vostede un número bonito, porque a lei permite hasta un 90%. Pois por que vostede ven aquí con unha proposta para aplicar un 75% cando a lei nos permite aplicar hasta un 90%? Eso é a súa seriedade ou o seu rigor. Eu creo que está moi ben axudar as familias numerosas, creo que está moi ben, pero os impostos teñen que ser regrados e progresivos, e así deberíamos de facelo constar na nova ordenanza. É dicir, que máis ten, máis debe de achegar, e que menos ten, máis apoio debe recibir. E o que sí temos que ter todos moi claro é que o IBI non promove a natalidade. O que promove a natalidade é ter bons servicios. Ter servicios de guardería, ter servicios de conciliación, ter actividades, ter o cuidado, e iso solamente se consigue tendo un sistema tributario xusto e sostible. Por lo tanto, fagamos o que fagamos, teñámolo en conta. Que o máis importante de todo é ter unha tributación xusta e sostenible. Así que eu creo que sí, que temos que facer estas bonificacións, facelas, sí, pero facelas con cabeza e sobre todo con justicia. Sobre a instalación de energías renovables, volvemos ao mismo. Vostede copia parcialmente un artículo da Lei de Facendas Locais, e deixa atrás que é obligatorio incluir no texto os aspectos sustantivos e formales desa bonificación, que se teñen que definir na ordenanza fiscal. Menos mal que non vamos a aprobar este texto en estas condicións, porque senón estaríamos de novo incumplindo a lei. É increíble que esa falta de definición e, ademais, o resto dos errores de bulto que ten esta proposta que fai vostede. Fíjese, unha cousa moi curiosa é que vostede copia literalmente unha lei do ano 2004 que di
que fala de que se teñen que aplicar as energías térmicas e eléctricas. Térmicas e eléctricas, nada máis. Pero despois manteñen o texto que sale na lei que di que a aplicación de la bonificación estará condicionada a que as instalacións de produción de calor estén homologadas. É dicir, tal e como está redactado o seu texto, calquera persona podería comprar unha placa fotovoltaica, non poñela en uso e ainda así podería ser bonificable. E despois o máis importante, vostedes, concellos do BNG, que son firmes defensores dunha selleda verde, non botan nada en falta aquí. É dicir, onde está? Volvemos a repetir o mismo. Estamos traballando con a lei do ano 2004, cando as tecnoloxías medioambientais estaban todavía moi en cernes. É dicir, non se vai a bonificar a xeotermia, non se vai a bonificar a eólica. Son dous sistemas que están máis usados nas construcións unifamiliares actualmente para producir calor, que é o que permite a lei. Bonificacións para a produción de calor. Se eso non se vai a bonificar, eu entendo que deberíamos estudialo. Por lo tanto, a súa proposta estaría mal, de facto. Sobre o tema dos inmobles, para que os inmobles no que se instalen puntos de recarga para vehículos eléctricos estén bonificados. Bueno, o seu texto tal e como está, xa non é que se bonifique a quen ten un coche eléctrico se ten dereito ou non ten dereito, se ten recursos ou non ten recursos, é que o seu texto tal e como estaba redactado deixaba esta administración en absoluta indefensión. Vostede non decía quen o podía solicitar, cantos cargadores eran necesarios para a bonificación, se ten que haber ou non un acta de servicio, un acta de posta en servicio desa instalación, en que plazo se vai a bonificar. Non se limitaba que pasaba cos espacios colectivos, e o máis importante, ni siquiera se limitaba que para colocar un enchufe eléctrico teníamos que ter un coche eléctrico. Que vai a pasar? O que podería pasar? Pois pasaría que calquera empresa que colocara un cargador nas súas instalacións xa tería de por vida o IBI reducido ao 50%. Pasaría que as gasolineras ou supermercados que teñen puntos de recarga de pago, decir, que nos venden a corriente eléctrica, terían unha bonificación do 50% do IBI. Poderíamos bonificar incluso vivendas para colocar un enchufe eléctrico, pero sen coche eléctrico. Ou incluso podíamos bonificar a todo un garaxe colectivo porque un único veciño colocara un enchufe. Saben o que conseguían? Abrir a porta picaresca e tamén o beneficio fiscal dos que máis teñen. Explícolle moi fácil. Un wallbox, un enchufe, pode costar entre 1.000 e 2.000 euros. Cas subvencións que dá o INEGA, pois te podes estar entre os 300 e 800 euros de custe. Así que calquera persona que teña, como Manuel, o exemplo do BNG, que teña un recibo dese tipo, con que coloque un enchufe eléctrico que non vai a usar, o amortiza en 2 anos, vamos a poñer, e o resto da vía se aforraría o 50% do IBI. Vostede estaba propoñendo un acordo que era de absoluta indefensión para este Concello. Ese é o seu traballo riguroso e serio. Pero o colmo de todos os colmos é a súa proposta para bonificar os alquileres. Eu entendo a filosofía. Imos a mobilizar os alquileres. Pero vostede redata o texto así. Voulo ler. Os concellos, mediante ordenanza fiscal, poderán establecer unha bonificación de ata 95% na cuota íntegra do imposto para os bens inmobles de uso residencial destinados ao alugueiro de vivenda, con renda limitada por unha norma xurídica. Que norma xurídica? Como os aplicar unha bonificación se vostede non define unha norma xurídica que fixe a renda, nin as condicións mínimas do contrato, nin a duración? Isto nin é serio, nin é riguroso. Nin é serio, nin é riguroso. Ten a palabra. Bueno, a norma e as bonificacións están redactadas conforme a lei vixente e vendo exactamente todas as cousas que fan vostedes, pois sempre para evitar o debate, sempre para falarnos de nulidades, e tal como fixo usted ao principio deste pleno, ameazando aos distintos concelleiros cos graves riscos que supoñía, a ver si colaba, como decimos, a ver si collemos medo e sacábamos todo isto. Despois, como non lle quedou máis remedio, tuvo que reconducir a situación, pero o certo é que estas bonificacións veñen plantexadas exactamente como di a lei.
como di a lei, nin máis, nin menos. Así que vostedes sempre recurren ao mismo, non? Sempre aquí vamos ao tema de, pois, oiga, usted, que mal profesional, que mala historia, no que se meten sempre vostedes. Pero, bueno, é dicir, ao final, aquí todos sabemos como traballa cada un. O certo é que estas bonificacións están planteadas así na lei e veñen así recoñecidas. Por lo tanto, nós, como ya as planteamos, e porque entendemos que son cuestións que son de lei para os veciños de Silleda. Esa é a realidade e esas son as armas que vostedes tiñan para poder levar a cabo nesas ordenanzas, tanto na ordenanza do IBI como na ordenanza do ICIO como na ordenanza do imposto de circulación, que vostedes tiñan na súa mão para implementar durante todos estes anos e que levan tantos anos pensando e dándolle voltas que nós, como temos esa facultad adivinatoria, como sabíamos que ahora mismo se iban a traer vostedes, pois seguramente no siguiente pleno, que incluso iban a forzar un pleno extraordinario para traelas e para traernos a todas estas bonificacións extraordinarias, pois como temos esa facultad adivinatoria, adiantámonos para fastidiarlles a vostedes o seu plan fiscal e de renovación das ordenanzas fiscales e de rebaixa de tipos de IBI e de todo. Que somos así, somos xente que realmente temos esas facultades de fastidiarlle as cousas justo no momento no que ustedes as iban a sacar. Bueno, pois con isto exactamente igual. Mire, todas estas cuestións, tanto relativas a beneficiar as familias numerosas, tanto as cuestións relativas a incentivar o determinado tipo, determinados usos de vehículos no noso concello, tanto as cuestións relativas a pois que aquelas persoas que por motivos de accesibilidade necesiten facer melloras na súa vivenda, pois que tamén se bonifique no ICIO. Todas estas cuestións que estamos planteando aquí son cuestións que veñen recollidas na normativa desde fai moitos anos e que ustedes non estaban aplicando. Xa sabemos que ahora nos facémolo todo mal e todo isto pois é gracias a vostedes que é a gran salvadora de todas estas cuestións. Pero bueno, mire, a min, se usted quere levar esa cuestión por bandeira e usted se cree pois que esas cuestións hará vostede. A min pareceme maravilloso que o crea así e que o faga así. Nos, mientras vostede faga o que ten que facer para que esas bonificacións sexan unha realidade no noso concello e que todos eses colectivos, toda esa xente que se encontra nas situacións que nos relatamos nas bonificacións podan ter reconocidos eses beneficios fiscais, se usted quere facernos creer, hasta estou disposto a facerme o tonto para creerme que vostede xa o iba a facer e que vostede é a Daliz e a defensora de todas esas cousas e que tiña previsto facelo. A min dame igual, de verdad, dame igual. Fago. E como dicíamos, fago dunha forma áxil, rápida, para que entre canto antes en vigor no noso concello, para que todos os veciños, as familias numerosas, aquelas persoas con dificultades de accesibilidade, aquelas persoas que optan por enerxías máis sustentables, teñen as bonificacións disponibles desde o próximo ano. Eso que ten que facer agora. Eso que ten que facer agora, nada máis. E se, mientras tanto, usted, para intentar ganar o debate, pois quere decir todas as cousas, digo. Ora, podei asegurar que todo o que está redactado en función dunha lei en vigor e ben redactado expresamente, dunha maneira para que non se lle poda poñer a máis mínima tacha pola súa parte. É así, porque xa timos, incluso traendo as cousas como as traemos sempre, ustedes buscan algunha maneira de buscar algunha nulidade. Esa é a realidade. Entonces, fago como queira, pero introduzca esas bonificacións. E pedímoslle disculpas por habernos adiantado as súas maravillosas pretensións. A verdad que non era a nosa idea fastidiarlle pois a súa capacidade para levar a cabo todas estas cuestións e a verdad que sentimos moitísimo que fora susto cando usted iba a traer estas bonificacións e cando iba a traer estas rebaixas do tipo. Obrigado. Fala vostede que non quero debatir. Precisamente, abrín este debate para que quede moi claro como temos que ordenar esta ordenanza. É dicir, debatamos aquí como queremos esta ordenanza. E eu non amenazo, eu advirto. E cada un que asuma as cosas como sean. E demais,
termino xa, e vamos a pasar a votación, porque tiña aquí escrito, non o leín, porque me deu un pouco de vergonza, porque vostede é abogado, e non quero deixalo quedar mal, porque, mire, di vostede, copiei dunha lei todo, está tal cual está na lei, unha lei en vigor. Sí, pero as leis non se aplican parcialmente, verdad? As leis se aplican, non se aplican parcialmente. Bonificación para instalaciones renovables. Di o artículo 74.5. Las ordenanzas fiscales podrán regular una bonificación de hasta el 50% de la cuota íntegra del impuesto para los bienes inmuebles en los que se haya instalado sistemas para aprovechamiento térmico o eléctrico de la energía proveniente del calor. La aplicación de esta bonificación estará condicionada a que las instalaciones para producción de calor incluyan colectores que disponga de la correspondiente homologación por la administración competente. Hasta aquí é exactamente igual que o seu texto. E di vostede, o meu texto cumple ca lei porque eu cumplei a lei. Sabe que di despois? Di: los demás aspectos sustantivos y formales de esta bonificación se especificarán en la ordenanza fiscal. E vostede, os aspectos sustantivos e formais, fixos desaparecer. E o que estou dicindo eu, hai que fixalos moi ben, determinar a que familia se vai a bonificar, determinar que ámbito de aplicación terá cada unha das bonificacións, determinar que duración terá cada unha das bonificacións, determinar cal será o momento da solicitude. E o que estou dicindo é que o seu traballo foi tan pouco riguroso que hasta se cargou cachos da lei. O seu copia-pega non chegou nin para eso. Vamos a votar. Votamos de novo a enmienda do punto anterior nos mesmos termos. Votas a favor da emenda? O seguinte punto de orden do día. É a modificación da ordenanza fiscal reguladora do imposto de construcións, instalacións e obras. Ten a palabra o Partido Popular. Bueno, pois nada, exactamente, eu creo que o debate xa quedou máis ou menos clarificado as posturas en relación co mesmo. Entendemos que pouco máis que engadir. Bueno, usted sigue, como sempre, pois facendo as súas alocucións personais e as súas valoracións. E como vexo que usted é tan de ducha en temas legais e usted ten tanto coñecemento da norma, pois recoméndolle que revise a bonificación que teñen aprobada e que nula. Recoméndolle que, xa que usted se permite darme a min pois tantos consellos e valorar tanto, pois non sei baixo que criterios as miñas actividades profesionais, pois recoméndolle, xa que usted ten pois, tanta pericia e ten usted tantos saberes en temas legais, pois que revise eso e realmente que valore, e sobre todo cando está falando pois de determinadas ou que os impostos teñen que ser progresivos e evitar circunstancias indeseadas, pois que ao mellor esa norma que nula está tamén xerando determinadas circunstancias indeseadas, pero como ustedes de conviña políticamente, pois siguen aplicando. Xa lle digo, encarezcolle... Non interrumpir porque é a segunda vez que fala... Non, pero podo interrumpilo, que son alcaldesa, por interrumpir por unha aclaración. Diga vostede que cal é a ordenanza que tal, porque eu, se é a segunda vez que o refire, non sei a que se está referindo. Bueno, é curioso que... Isto é o que pasa. De repente capaz de saber todo e de repente capaz de non saber nada. A pesar de que houve un procedimento judicial polo que tiveron que modificar esa ordenanza, saben perfectamente que viña cos informes contrarios. Usted aludeu... La Libi de las Granjas, vale, perfecto. Sí. Usted aludeu no último pleno tamén a esta circunstancia, co cual, xa lle digo, usted de repente é capaz de saberlo todo e de repente é capaz de saber nada. Por certo, e xa que usted se permite pois poñer en tela de xuicio a miña actividade profesional, recórdolle que usted, como alcaldesa,
vencellado ao caso da actividade profesional, vimos como fai pouco fixo un levantamento previo dunhas actas ou de trazado previo para a elaboración dunha obra que despois decaeu por elementos que, como di o propio contratista, eran elementos que se podían ver a simple vista, co cual aquí leccións pola súa parte cando vemos que hai rapaces de Silleda que se tuveron que quedar sin unha instalación porque ustedes non foron capaces de prever neses proxectos cousas que eran visibles a simple vista, leccións asustas. Por parte do BNG. Nada, o debate fiscal eu creo que quedou sustanciado xa. Nos, sobre todas as propostas que se fixeron, estamos de acordo en modificar o IBI. Se queren traer unha modificación seria, non digo que esta non sexa seria, pero que a raíz deste debate queren traer unha modificación dos demais impostos municipais, animámoslos a traela e estudiarémola. Nos neste momento, a este punto, se o que se pretende é manter a votación, salvo que vayan propoñer algunha emenda, nos vámonos a abster porque non é o momento de entrar a debate nesto. Bueno, eu en este primeiro punto o único que vou a facer é reiterar as advertencias feitas outra vez. Este texto, tal e como está redactado, que ademais de novo volte a estar sin informes nin procedimento, non sirve para votar, nin sirve para enmendar. Por lo tanto, continuamos co debate. Ten o segundo turno. Nos estamos dispostos a aceptar unha emenda como nas outros puntos. Aquí ao final, evidentemente, non existe tampouco ningún tipo de informe porque non se solicitaron por alcaldía, pero se a alcaldía se compromete igual que no punto anterior, a levar a cabo esas actividades para iniciar o procedimento da modificación da ordenanza, estamos dispostos a aceptar a emenda neses mesmos termos que nos anteriores e tamén sería para o seguinte punto relativo ao imposto de circulación. Por parte do BNG. Estamos ante un texto que propoñen a votación que é un auténtico sinsentido e que temos que rexeitalo. Propoñer agora unha enmienda nos mesmos términos que no anterior, que significa que nos obligan a tramitar todas estas modificacións antes do día 31 de decembro, é inviable. Eu creo que o que temos que facer é, co compromiso de toda a corporación, de estudiar esta proposta, analizala ben, aprobar o tema do IBI antes de decembro, se somos capaces, e plantexalo xa para o seguinte pleno, porque voulles a contar, é que é tan grave o que pasa con ese texto que non merecía nin siquiera debate. No ano 2018, a Xunta de Galicia impulsou a aprobación en todos os concellos da modificación das ordenanzas do ICIO para promover o doing business. Se lle dá, por suposto, se incorpora, xa que se trata dunha bonificación ligada ao fomento de emprego para novas actividades e ampliacións que creen postos de traballo nos 3 primeiros anos, 95% se crean máis de 20 empregos, 75% entre 11 e 20 e 50% ata 10. Esta incorporación se publica seguindo instruccións da Xunta de Galicia de forma independente tanto nos boletíns como na web do Concello, pero se inclúe na ordenanza nos apartados 6.4 e 6.5. Vostede, señor Maril, era concelleiro en ese momento e votou a favor desa proposta. Pero agora presenta unha modificación de ordenanza que, de facto, se carga esta bonificación, porque modifica o artículo 6 completo e non incluye o apartado Doing Business. Literalmente borran do articulado a ferramenta que permite apoiar as empresas que crean emprego no noso concello. Vexan a gravidade deste erro. Se hoxe se aproba esta proposta, esta bonificación quedaría suprimida. Sabían vostedes, concellos do BNG, que se suprimía esta bonificación? Descoñecían esta bonificación? Sabían que se suprimía con ese texto? Non.
xa anunciaron que non va a apoiar a proposta, polo tanto me quedo máis tranquila, porque realmente íbamos a cometer un erro de consecuencias pouco calculables. Falan vostedes da bonificación do 75% para favorecer obras de accesibilidade e habitabilidade. Fíjese o grave da súa proposta, que este é o mellor exemplo de arbitrariedade co que fixan porcentaxes. Para adaptar unha vivenda a unha persona con discapacidade propoñen un 75% de bonificación, mentras que para enchufar un coche nun garaxe propoñen o 95%. Poden explicar por que se bonifica con un 95% a unha persona que quere enchufar un Tesla nun garaxe e a unha persoa discapacitada que necesita instalar un ascensor na súa casa, entón se bonifica con un 75%? A resposta doulla eu. Que a súa proposta terían maiores bonificaciones os que se desplacen nun Tesla que os que necesiten unha silla de rodas para moverse. Isto é o que vostede plantexou hoxe aquí. E a cousa é aínda peor, porque ese 75% non é legal. O copia-pega pasa moi mal as facturas. Vostede se limitou a coller o texto e a cambiar tan solo o porcentaxe dun 25 ou 75%, deixando o resto do texto tal cual. E sabe que pon? Que a deducción a aplicar non pode exceder do 30% da cuota. Entende cal é o error? Contesto eu. Cando a bonificación era dun 25% na ordenanza orixinal, matemáticamente encaixa que se fixe limitar a bonificación nun 30% da cuota, que se tería que pagar por todas as obras que se fan nesa casa. Pero cando se aplica unha bonificación do 75%, matemáticamente supone que solamente se vai a poder aplicar o 75% de ese límite. É dicir, o 75% de ese 30%, un 22,5%. Co seu texto, que a súa proposta estarían baixando as bonificacións para as persoas con discapacidade dun 25 a un 22,5%. Uns auténticos cracks. Estes errores non son normales en que leva tantos anos na oposición. Vaya metedura de pata, señor Valle. Cando un pretende mellorar algo, ten que facelo en todos os seus termos, hasta en cuestións de léxico e estilo, como de referirse a estas bonificaciones como se foran subvencións, ou como de seguir mantendo referencias a persoas con discapacidade cunha terminoloxía bastante desfasada. É dicir, que vostede presentaba un texto que non mellora a accesibilidade, senón que a devalúa. Sobre a bonificación do ICIO por placas solares, volve a cometer o mesmo error, volve a traer o texto con errores básicos porque copia literalmente cachos da lei do 2004, pero se olvidan vostedes de que no ano 2006 o Código Técnico da Edificación xa di que é obligatorio instalar placas solares nos edificios de nova construción. Por lo tanto, vostede está bonificando algo que xa é obligatorio por lei. Volve a deixar fora a xeotermia, volve a deixar fora a eólica, pero máis grave de todo este texto que vostedes determinan unha bonificación do 95% porque sí, porque queren, sen criterios, sen límites. Non limitan a potencia, non limitan o custo, non limitan o tipo de instalación. Así que, tal e como vostedes redactaron isto copiado da lei, leo literalmente. Se bonificarán construccións, instalacións ou obras de edificación. Polo tanto, ao non poñer ningún tipo de límite que era a súa obligación, estarán abrindo as portas a que teñamos que bonificar todos os proxectos de fotovoltaica das grandes empresas eléctricas que logo nos venden a corriente. Sabían vostedes, conocían vostedes esta posibilidade? Supoño que non. En relación ao ICIO dos puntos de recarga de vehículos eléctricos, visto o punto anterior, non nos sorprende nada que en este caso vostede, que a súa redacción, pretendera axudar de novo as grandes empresas. Volvo a repetir, todo o que fixo vostede foi facer un copia-pega sesgado da lei de Montoro,
sen fixar ningún tipo de condición, e, polo tanto, pasa o mismo que no punto anterior. Obrigarían ao Concello a bonificar instalacións de punto de recarga, por exemplo, en gasolineiras e supermercados. É dicir, imos a bonificar puntos de recarga de vehículos que logo nos venden a corriente eléctrica aos cidadanos. E aquí sí que cometen un error bastante grande, e é que non sei se o poden explicar, Antes falábamos de que mantiñan errores de léxico estilo da ordenanza orixinal, pero neste caso, nunha redacción totalmente nova feita por vostede, volve a referirse a que isto é unha subvención. Non, señor Marín, isto é unha bonificación tributaria do ICIO. Non é ninguna subvención, é unha bonificación tributaria do ICIO. Impoñen, ademais, unha bonificación lineal do 90%. Da igual que sea para unha casa unifamiliar, para unha gran promoción, e ni siquiera teñen a posibilidade de decir que teñen que presentar un orzamento desagregado do propio punto para poder calcular de forma rigurosa cal sería a parte bonificable. Todo isto é un sinsentido que nós non imos nin sequera a emendar porque sentimos vergonza da redacción deste texto. Ten a palabra. Sí, bueno, ca súa rigorosidade non vou entrar en todos os puntos porque ao final, bueno, con dous exemplos creo que son máis que suficientes, non, en relación co que vostede manifestaba agora mesmo. Mire, decía usted que non tiña en conta determinadas cuestións en relación coa creación de postos de traballo, pero que, por exemplo, na do IBI está reconocida no artigo 8 esa creación por 20 postos de traballo, de 11 a 20 postos e demais. Cando di vostede tamén que non incluímos determinadas cuestións ou non temos en conta que parte desas obras sean obrigatorias, recórdolle que, porque igual non o leu vostede ben, nas bonificacións no punto cuarto non se concederá esta subvención cando a incorporación destes sistemas é obrigatoria a tenor da normativa específica vixente en cada momento. Bueno, este é a súa seriedade, a súa rigorosidade e como é capaz de decir determinadas cousas e poñer en tela de suicio e determinadas cousas. Está recoñecido aí, está posto aí e como eso as demais cuestións que vostede ven dicindo. Mire, veña usted a decirnos o que queira, usted isto parecelle moi mal, agora ven a intentar desacreditar que todo é unha chapuza, que do tal, pero como estou dicindo, eso aparece aí recollido nos textos que propoñemos. Non llevo a entrar nese xogo. Aquí o que nos interesa, o que estamos dicindo, é que ao final estas bonificacións salgan adiante. Usted, como está rabiosa por esta situación e como está realmente incómoda porque ao final parece que vai a ter que facer algo en favor dos veciños nestas cuestións, pois mire, alá vostede. O que lle decimos é exactamente igual que cas outras, o que queremos é que se apliquen estas bonificacións, que sea un pouco máis coherente nas súas exposicións e, sobre todo, que non diga cousas que non son certas e, polo tanto, que as leve a cabo. Polo tanto, ahora xa nos ven a decir que, claro, xa neste caso, cuidado que xa non nos dá tempo a facer todos os informes que son precisos. Os informes que son precisos, ao final, o que estamos falando son de impostos que non teñen tampouco unha recadación que sea significativa dentro das contas totales do noso Concello. O máis alto podría ser o imposto de circulación, pero aínda así estas bonificacións entendemos que podrían ser perfectamente asumibles e entendemos que o estudio que se leva a cabo por parte de intervención podese facer dunha maneira perfectamente viable e en tempo para poder leválas a cabo. Por lo tanto, o igual que nos outros puntos, o que lle pedimos é que tome en consideración estas cuestións, que inicie usted os trámites para levar a cabo estas modificacións e o sentir das modificacións e das bonificacións teno clarísimo nese texto que se propoñía. Se quere introducir modificacións, bueno, podémolas falar, pero como decimos, o debate está claro e o sentido do que se está propoñendo por parte do Grupo Popular para beneficiar os veciños de Silleda tamén.
E, como decimos, moitas das cuestións que usted di que son inexactitudes están recollidas nese propio articulado. Por parte do BNG? Mire, eu non estou rabiosa, Eu que estou avergonzada. Avergonzada por un texto deste nivel que alguén traiga algo así a votación a este pleno. Volvo a repetir, antes fixo vostede agora na intervención dicindo no, porque a bonificación para a creación de empleo xa está no IBI. Non, mire, perdone, volvo a repetir. Hai unha ordenanza que se chama Doing Business que está en vigor e que bonifica o ICIO das empresas que creen emprego no noso concello. E vostede se lo estaba cargado dun plumazo. Non pasa nada. As bonificacións tributarias teñen que facerse para quen máis o necesite. E esta proposta non é máis que política populista, sen seguridade xurídica de ningún tipo, e que vai acabar bonificando os condutores de Teslas, as grandes compañías eléctricas, as petroleras, mentras suprimen bonificacións para que se implanten empresas que xeren empleo. Por tanto, non que terán aquí o noso voto. O que sí que é certo é que lanzamos o compromiso deste goberno de analizar esta ordenanza fiscal, pero incluindo outra máis que a vostede se lles olvidou, e é que creemos que, igual que co tema do IBI, que se pode facer algún tipo de rebaixa porque temos xa o pexón actualizado, todo o mundo está tributando xa polo pexón, propoñemos unha bonificación tamén do ICIO do 50% para as obras de conservación, restauración e rehabilitación e vivendas protegidas no pexón, co objetivo de garantizar a súa preservación. Isto non é unha emienda, isto é unha advertencia, ou un aviso, ou unha comunicación que lles fago, e cando estudiemos esta proposta máis seriamente, debería incluirse este apartado. Votos a favor da proposta? Abstencións? Votos en contra? Vamos a ir agora á modificación do imposto sobre vehículos de tracción mecánica. Ten a palabra o concelleiro do Partido Popular. Bueno, aquí, exactamente igual que nos puntos anteriores, o que se establecen son bonificacións que non estaban previstas ata agora na normativa municipal, e o que veñen é a incluir esas nova realidade que se está dando ca implantación de vehículos que utilizan novos combustibles. Entonces, o que se propón é unha modificación ou unha inclusión desa bonificación na propia normativa en función do tipo de combustible que se utiliza e en función tamén do tipo de motorización que teñen, co cual o mismo que nas anteriores solicitamos que se teña en consideración e que se faga aplicación desta normativa. Por parte do BNG? Bueno, eu, en este caso, igual que no anterior, o texto que presentan é un texto que non está acorde á normativa actual, pode xerar moitísimas dúdas interpretativas. Estamos ante, de novo, unha modificación sin criterio normativo, feitas as presas de novo con copia-pega, e, polo tanto, non está adaptado. Non imos a propoñer ninguna enmienda, sino que simplemente vamos a traballar no texto, nas posibilidades que teña este goberno para poder revisalo, adaptalo á norma normativa, porque sí que, evidentemente, esta ordenanza está moi antigua. E nada máis, ten a palabra. Sí, bueno, dado que volve a poñer en tela de xuicio que se adapta a normativa ou non se adapta a normativa, gustaríame saber os criterios que utiliza, sobre todo porque, bueno, podría asegurar que se tuveron en conta moitas outras ordenanzas de outros concellos, de concellos grandes que as teñen en vigor, e, polo tanto, máis que nada para advertir a eses concellos de que teñen ordenanzas que non cumplen ca normativa, e a xuicio da alcaldesa de Silleda que a revisen por se acaso teñen tamén ou poden ter algún problema na súa aplicación. Ben, sen ningún problema.
Mire, presentan vostedes un plantexamento que evidentemente copian de algunha ordenanza, de algún concello, pero que teñan que ter vostede mirado de que ano era esa ordenanza, porque dentro do ano 2016, tal e como está redactado, está obsoleto. Segundo vostedes, os vehículos se clasifican en A e B, segundo tipo de carburante, de catalizador, e as supostas emisións nulas e un apoio normativo claro. Saben vostedes que ese apoio normativo se fixou no ano 2016 cando a DGT empezou a clasificar os vehículos por categoría ambiental mediante os distintivos eco e cero? Saben vostedes que precisamente esa clasificación, que é un criterio objetivo e verificable por matrícula, é o que se está utilizando en todas as ordenanzas a partir desa data. E saben por qué? Porque é un sistema oficial, un sistema uniforme e un sistema comprobable que evita discusiones e arbitrariedades. Pero ainda hai máis. O seu texto é incoherente. Debeu ir vostede pescando cachos de textos por diferentes concellos, porque a pesar de que no seu articulado non determina o tipo de vehículo segundo a clasificación do DGT, curiosamente si exixe despois que a Administración aplique as bonificacións de oficio segundo a información do DGT. Menuda contradición. Primeiro ignoran as categorías de DGT, que deberían fundamentar a bonificación, pero despois fixan que debe pedirse datos a DGT para valorar que tipo de bonificación aplicar. E dirá vostede, porque se está rindo moito, que máis dá fixalo antes que pedilo despois? Pois mire, non dá igual. Non dá igual. E para que sen todas conta do seu erro, vostedes inclúen os híbridos, inclúen a todos os híbridos enchufables na categoría A, entendendo entonces que teñen emisións cero. Pero resulta que, segundo a clasificación da DGT, estes vehículos poden ser cero ou eco, dependendo dos kilómetros que fagan como motor eléctrico solo. Por lo tanto, pode vir alguén que diga o meu coche está na categoría A, a pesar de que a etiqueta está na categoría B. Por lo tanto, no seu articulado, cando definen os coches A e B, o que temos que facer é adaptalos a esa clasificación antes de ter que pedir a DGT. Poden comprobar este dato na recente aprobación do Concello da Estrada, digo porque está aquí ao lado, na que se bonifican os vehículos atendendo as características do motor e a clase de carburante que consten nos registros da DGT. Literal, pon así, que consten no registro da DGT. E que continúa deixando claro que os híbridos enchufables con autonomía inferior a 40 km se equiparan con os híbridos non enchufables. E pon, tal e como indica a DGT. Foi unha lástima que non copiara deles. Tamén podería ter copiado da ordenanza de TUI, recentemente aprobada, que na súa bonificación borra calquera referencia directamente xa a calquera tipo de motor e refírese solo aos distintivos medioambientales cero ou eco para comprobar as súas bonificacións. Se queremos unha bonificación que sea seria, témonos que apoiar nas etiquetas da DGT e non en descripcións vagas sobre catalizadores, sobre combustibles e demais cosas que puxo vostede. Así que, como conclusión, consideramos que este texto está obsoleto, ambiguo e totalmente incoherente. Pero, ademais, vostede está plantexando unha modificación dunha ordenanza completa que contén referencias xurídicas desactualizadas. En concreto, na redacción da ordenanza se cita todavía a Lei 3988 e os seus artículos 93 e 96 como base, cando o marco normativo, vostede sabe ben, e o texto refundido da Lei Reguladora de Facendas Locales, onde o IVTM se regula no seu artículo 95. Sabe ben porque estuvo copiando e pegando. É dicir, vostede modifica un texto e pasa por alto que conteña referencias xurídicas obsoletas. A verdade é que vindo de vostede, co pouco que traballa os asuntos que trae o pleno, pois non extraña moito. Pero eu creo que hai unha cuestión que, ainda que non é grave, deixan evidencia o seu pouco traballo e a súa pouca fiabilidade. E tampouco deixa quedar moi bo lugar a quen puxo o seu nombre debaixo. E que o texto que traemos hoxe a aprobación, o que vostede pretenden aprobar aquí, refírese todavía a persoas con discapacidade como disminuídos físicos. Eu creo que hai que ter un poquinho de cuidado co que se propón.
Aparece ese término, sí. Disminuídos físicos. Seguro que tampouco leu. Menudo papelón, señor Ignacio, menudo papelón. Tenga a palabra. Non recordo esa inclusión dese termo. En calquer caso, bueno, como decimos, dado que usted xa determinou que isto é totalmente nulo, poñerémonos en contacto cos concellos que fan deste Moreira e que a teñen vixente e perfectamente aplicable e cos que se falou e bueno, diremoslle que están profundamente equivocados. Bueno, non se preocupe que así o faremos. En relación cas demais consideracións, bueno, usted está sempre no mismo. Aquí, mire, aquí temos que aguantar desde que se nos diga que unha lei non está en vigor, cando está en vigor, que unhas aplicacións frontal sentaron cátedras, decimos, tamén co cómputo dos plazos e afirmaron e reafirmaron incluso con algún informe de secretaría que non eran tal e que ni siquiera sabían ustedes computar os plazos. Entón, mire, volvemos ao mismo. A rigurosidade e seriedade a que se demostra desde esta alcaldía e na xestión do goberno socialista, asusta, hombre, asusta porque, xa decimos, cando nin siquiera eran capaces de saber o que eran días hábiles e días naturais, que nos veña a dar leccións de dereito, xa decimos, asustas. Usted sigue ca súa teima, veo que a súa sensibilidade con determinados términos a que é e ponse vostede moi seria. A verdade é que, oiga, xa lle digo, se hai ese erro, evidentemente enmendámolo automáticamente. Gustaríanos que fose vostede tan sensible a hora de determinar determinadas actitudes e determinadas cuestións que, sin embargo, ustedes sempre pasan por alto e as que nunca fan alusión dende o seu grupo político e que, ademais, sempre contan co seu beneplácito e co seu aplazo e cas súas risas. Por lo tanto, considero que gustaríame que mantuvera esa sensibilidade exactamente igual en outro tipo de cuestións que son máis graves, si cabe que unha alusión ou unha referencia dun término que non está posto nunca con ninguna mala intención nin con ningún mal propósito, a pesar do que vostede intente facer creer. Por lo tanto, volvemos ao mismo. O sentido da normativa está clara, o que lle exiximos é que se adapte esa ordenanza e que fagan o traballo canto antes para que todos os veciños de Silleda podan ter disponible esta ordenanza e podan ter disponibles estas bonificacións. É o único mandato que lle estamos trasladando neste momento. Usted siga ca súa deriva e ca súa historia e parecenos moi ben que siga por ese camiño. Eu non sei a que deriva se refire vostede. O que si sei é que a súa deriva o leva a traer textos á aprobación non somente cheo de errores, senón que non está adaptado a normativa actual, que ten referencias jurídicas obsoletas e cun léxico digno de sentir bochorno. Non teño nada máis que decir. Votos a favor da proposta? Abstencións? En contra? Pasamos agora xa ao apartado de actividade de control. No punto número 5, modificación do proxecto da reforma da Avenida do Parque, expediente 591/2025, suprimindo a corta e trasplante das árbores que figuran no ámbito da actuación. Ten a palabra o Partido Popular. Que a iniciativa leva o Bloque Nacionalista Galego, esperamos a que fagan a súa intervención. É unha proposta conxunta, por lo tanto, doulle a palabra ao grupo mayoritario. Ten a palabra o BNG, porque renuncia vostede a palabra. Ben, o primeiro que queremos deixar claro dende o BNG é que a convocatoria deste pleno si que é froito da insistencia do noso grupo municipal e tamén do noso traballo ao largo destes meses, donde levamos meses e meses reclamando que haxa transparencia, que haxa diálogo e que haxa sentido común
ante a intención pois, que ten o Goberno municipal de eliminar 12 árbores de gran porte na avenida do Parque. E quero tamén incidir bastante no diálogo e no debate, porque nun debate hai intercambio de opinións e tamén hai que saber dar opinión e tamén saber recoller as opinións que che dá o resto de persoas. Entón, neste sentido, pois animaría tamén, como se fixo no primer debate deste pleno, a tamén poder chegar a un acordo e poder recoller tamén a opinión de todos os concelleiros deste pleno con respecto ás árbores da avenida do Parque. Ben, comezamos dicindo que o Goberno municipal pois xustifica a tala destas árbores alegando motivos fitosanitarios, pero o que sí que é certo é que ata agora pois non se nos fixo público ningún informe técnico que certifique de verdade que a única solución posible é a eliminación total destas árbores. Non sabemos se ese informe vai aparecer agora e vai ser a sorpresa deste pleno. O que sí que temos que poñer en riba da mesa é que, segundo a Lei do Solo de Galicia, pois toda a tala de árbores en proxectos públicos sempre debe estar xustificada mediante un informe técnico que sexa elaborado pois por un profesional competente e que analice o estado das árbores, valore as alternativas e garanta que a decisión se toma pois con criterios obxectivos e con transparencia. Sen este informe, pois a tala non estaría moi legalmente xustificada. Ben, neste sentido, o único que recibimos foi que a alcaldesa mantivo un silencio absoluto, evitou entrar a debate ningún, por iso tuvemos que pedir un pleno, por iso estamos hoxe debatindo sobre este tema, e o que sí que fixo foi utilizar os medios municipais para atacar o BNG en vez de informar con transparencia. E eu, claro, quero lle preguntar aquí a todos os que estamos neste pleno se lles parece normal que a resposta de alcaldía á nosa proposta sexa un vídeo chorra e non presentar un informe que avale a decisión da corta das árbores. Eu só quero deixar aquí pois unha reflexión que parece que o tempo pois non lle serviu para mellorar pois a capacidade de diálogo. É bastante decepcionante que con toda a experiencia en política que teñen xa se veu que aquí nos veñen a ensinar os que somos, nós aprendemos, recollemos todo, para iso estamos comezando. Pero é decepcionante que con toda esta experiencia sigan sen entender a importancia do que é o consenso e do que é a participación. Non só a participación do pleno, senón tamén a participación dos cidadáns. Vostede acusou ao noso grupo de xerar bulos, e iso sí que nos parece un pouco unha acusación bastante forte. Entón, nós aquí tamén queremos poñer en riba da mesa o que foron as súas mentiras. Vou comezar pola primeira, di que son acacias e que están enfermas por un fungo. Eu matizo, aquí está mentindo, son 6 acacias, é un castiñeiro, é un tilo, son 2 magnolios e son 2 aligustres, os árbores que se van a cortar. Non están todas afectadas e das que están afectadas non hai un informe que fale do alcance da súa afectación. Temos que fiarnos da súa palabra e todo se ha dito. Tennos demostrado que a estas alturas pouco vale. Segunda mentira que conta, que todas están enfermas. Volva a mentir. Temos un informe aquí, nós podemos sacar un informe emitido por unha enxeñeira de Montes, nós sí que fomos a mirar un informe, poñémolo a disposición de todo este pleno. En este informe analízase as 12 árbores e conclúese que 8 están en bo estado ou aceptable, 2 están regular e 2 están mal. Incido máis no informe, analiza tamén o que ven sendo o risco de caída de ramas ou de troncos das 2 árbores que están en mal estado. E conclúe que non existe risco real de caída dado o tamaño, a altura e o diámetro das árbores. Ben, seguimos cas mentiras, paso á terceira. Din que as que están sanas se van trasplantar, estáse contradicindo, ou están todas enfermas, ou hai algunha que está sana. Se están sanas, porque se van cortar. Tamén volvo a referirme ao informe que traemos aquí, que afirma que o trasplante dun emprazamento a outro pois sí que entraña un risco de dano para estas árbores e matiza, no caso do castiñeiro, que este trasplante conleva danos que son dificilmente reparables para as raíces e que hai un risco de morte por seca. E por última mentira, cuarta, di tamén que as árbores novas que se van plantar van ser de mínimo 35 centímetros de perímetro. Isto é mentir, porque nós, a información que traemos aquí, a información que se nos presenta no proxecto, e no proxecto di que as árbores van ser dun máximo de 35 centímetros de perímetro. Hai diferencia entre o mínimo
é o máximo. Pero como non vamos falar solamente de mentiras, tamén vamos analizar este proxecto e preguntámonos, porque se o preguntou moitos veciños, que estaban primeiro, as árbores ou este proxecto? Porque vostede di que as árbores están vellas, que as raíces non teñen espazo para medrar, igual o que habería que facer era adaptar o proxecto ás árbores que xa estaban aí, se o que se quere conservalas, que observamos que non ven sendo caso. Pero, se as raíces están a levantar o asfalto, quizáis unha solución sería poñer un corredor verde ao longo destas árbores. E non estamos aquí traendo unha idea disparatada do BNG, non estamos inventando nada novo, non estamos aquí revolucionando o urbanismo. Isto estáse facendo en toda Europa. É o camiño que se sigue. Pero, claro, o caso é humanizar. E eu pregunto, que é humanizar para vostedes? Poñer illas de cemento e cortar árbores? Para min iso é deshumanizar, e creo que para moitos veciños tamén o é. E se todos estes argumentos tamén non son suficientes, as mentiras non son suficientes, podemos falar tamén da parte económica, porque este capricho, que lle podemos chamar así, vamos chamar así, costalle cartos aos veciños, e o capricho de cortar estas 12 árbores costa 28.000 euros. Eu, claro, aquí lévame a pensar todo o que se podería facer con 28.000 euros. Poderíanse pintar moitas rúas, poderíanse adaptar moitos pasos de peóns, poderíase levar a auga e o saneamento que falamos no debate anterior a moitas parroquias. Saliulle máis barato levarlle auga aos veciños de Ponte. Entón, digo eu, aquí o único que nós vimos a pedir é un informe que xustifique esta tala e que xustifique este gasto económico, para que non teñan os veciños que pagar despois un capricho. E por último, o que sí que temos tamén que analizar, porque estamos aquí desos polvos, estos lodos, é como chegaron todas as árbores a esta situación, porque son vostedes, non poden escapar nin por ningún lado os que levan 18 anos xestionando todo o arborado de Silleda. E teñen que asumir as responsabilidades da xestión de como tratan a todo o arborado de Silleda, porque podemos poñer algúns exemplos, mira, volvemos a traer fotos, así, para que sexa máis claro. Este febreiro de 2021, así estas podas, así agresivas, eu creo que calquer veciño que vexa estas podas pode ver que debilitan bastantes árbores. Tamén temos aquí, en xuño de 2023, e despois a poda que se lle fixo, efectivamente, esta árbore, esta acacia é a que está mala, que sale no vídeo metendo llamao, bastante dramático o momento, pero claro, igual desto, ven isto. Bueno, deixo aí en riba da mesa. E despois, tamén non vamos falar somente destas árbores, porque, claro, tamén temos que falar de que non souperon coidar os últimos carballos da Plaza da Feira Bella, as árbores da Igrexa do Parque, tamén temos que falar de que estamos á espera, que van facer que a Carballeira do Castro, xa estarán traballando neso, imaginámonos, ou a Carballeira do Polígono tamén, ou tamén árbores que plantaron agora no casco urbano. Podemos falar das do Mestre Mateo, que plantaron fai pouco, están secas. Tamén falamos das da residencia, están raquíticas, non medran. A rúa Pintor Colmeiro, tamén están estranguladas e o mantemento, escasea. E claro, nós quedámonos así, observamos todo este panorama e queren cortar as únicas árbores que dan sombra en Silleda. E que a nós o único que nos parece con todo isto, primeiro, que non quere aceptar un debate e despois que está máis preocupado en facer negocio co cemento que en construir de verdade a Silleda verde. Pero, en conclusión, como nós non vemos ningunha xustificación razoable para cortar estas árbores, máis alá, dese egocentrismo propio de non vamos recoñecer o sentir mayoritario dos veciños, vimos a debatir e que tome a opinión do Pleno en consideración e despois xa faga o que vostede ben considere. Nós, desde o BNG, así que temos unha aposta clara e por unha Silleda que sexa verde, que sexa humana e que sexa verdadeiramente participativa, polo que instamos a corporación e a veciñanza a apostar por esta conservación e a que a opinión do Pleno sexa tomada en conta. Están vostedes instando ao Goberno municipal a que modifique un proxecto co único fin real de evitar o que se dixe sin efecto a tala de unhos árboles que están infectados por un fungo, a Fomitoporia mediterránea,
non sei se o seu informe o acredita así, un fungo que descompón e degrada os polímeros que conforman a estrutura das árbores e que dan como resultado unha podremia irreversible. O que quero deixar moi claro en este primeiro turno, que estamos abertos ao debate, é a primeira vez que se nos pide o debate de maneira formal, é que as nosas decisións sobre estes árboles se toman sempre ao amparo dos informes técnicos que existen e que este goberno, por moito que diga vostede, non está disposto a correr ningún risco de caída de ramas sobre as persoas. Eso é o noso debate, a nosa argumentación. Non sei se o Partido Popular quere dicir algo máis. Nos, en relación con este tema, sempre está falando de informes técnicos que polo menos non están tampouco no expediente, nin están, ou nos polo menos non nos podemos ver. O certo que así a situación é a que se relata dentro do goberno, que non é razonable que se sigan mantendo eses árboles agora mesmo nesa situación, porque podría haber calquer problema con eles, igual que pasaba cos do parque. E realmente non entendemos esa situación. Tampouco consideramos que o que se vai a facer é buscar unha solución parecida a que se hai agora mesmo nesa rúa, facer outro gasto innecesario non tería moito sentido. E realmente en canto a modificación que se solicita dende o Bloque Nacionalista Galego, creo que deberíamos de ter todos os datos con eses informes que justifican esa tala de todos eses árboles, sobre todo para poder valorala e sobre todo para tomar en consideración cales son esas circunstancias. Como decimos, nos distintos expedientes non atopamos nunca ese informe que justificara esa tala. E consideramos tamén que, con todo o que vemos aquí normalmente cos proxectos, cos modificados e remodificados, tampouco sería ningún inconvinte o poder buscar unha solución alternativa consensuada, tal como se plantea por parte do Bloque Nacionalista Galego en relación con estas árboles. Alguna consideración este segundo turno? Sí, aquí claro que estamos instando a que se tome en conta a opinión do Pleno, porque non temos outra maneira, somos conscientes de que a competencia para modificalo correspondelle á alcaldía. Non nos estamos metendo. O que queremos é que a alcaldía valore o sentir xeral daqui do Pleno que estamos representando a cidadanía. E volve mentir. Están enfermos, sí. E onde está o informe técnico? Di que se avalan en informes. Nós non vimos ese informe, non o temos no expediente, non se nos foi presentado de ningunha maneira. Creo que é bastante simple a pregunta onde está o informe e a resposta tería que ser tamén bastante fácil. Existe ou non existe? Porque un informe legitima a súa opinión. Agora mesmo temos que fiar solamente da súa palabra. Decían vostedes que levan meses reclamando transparencia e diálogo respecto a este proxecto. Vou empezar explicándoles que en novembro de 2024 se fixo unha presentación pública aberta a toda a veciñanza sobre o proxecto desta reforma desta rúa. E incluso abriuse un período para que a veciñanza fixese as súas exportacións. En ningún dos casos das exportacións feitas se facía mención a que consideraban que non se deberan talar eses árboles, tal como está recollido no proxecto. Vostedes, mesmos como concelleiros, coñeceron o proxecto no meu despacho, incluso antes desa reunión. Vostedes, como concelleiros, tiveron acceso a todo o expediente do proxecto tras solicitalo seguindo o procedimento regulamentario. Tamén tiveron acceso a todo o expediente de contratación, tamén, logo de telo solicitado tamén por escrito, seguindo o procedimento. Así que non consigo entender a que falta de transparencia se están referindo. Se algunha falta de información lles faltaba, xa saben o que tiñan que facer. Vostedes son concelleiros e deben solicitar toda a información que queiran e pode facelo estar amparados pola Lei 785 da reguladora das bases de régimen local e tamén polo Reglamento Orgánico Municipal. Un procedimento que coñecen, que usan con asiduidade, xa que temos hasta 18
solicitudes súas feitas dentro deste ano de información e acceso aos expedientes, que, por suposto, todas elas foron contestadas. Pero máis, vostedes saben que esta alcaldesa directamente ten respostado moitas ocasións as súas dúbidas, as súas consultas, tanto de forma presencial como vía WhatsApp por diferentes asuntos. Pero, curiosamente, en relación a estos árboles, nunca pediron nada por escrito, nin chamaron para preguntar que árboles iban a retirar, que árboles iban a trasplantar, nada ao respecto. As súas demandas nos chegaron simplemente a través de campañas políticas nas redes sociales e nos medios de comunicación. Por qué? Por que nunca pediron nada en relación a estes árboles de xeito formal? Porque non lles interesaba a resposta. O único fin seu era buscar a confrontación cidadá nun asunto tan delicado e aí nunca nos van a topar. Nunca. Decían vostede que eu mantiña un silencio absoluto, un silencio absoluto. Fun clara e meridiana cando me dirixín á ciudadanía como alcaldesa ante o que nos consideramos unha campaña chea de bulos e desinformacións dirixida á ciudadanía. Por lo tanto, quísenos advertir como alcaldesa de que esa campaña estaba chea de desinformacións. Creo que estou no medio dereito. Deixei moi claro, poden ver o vídeo, que talar as acacias era por responsabilidade, porque os técnicos así o determinaban, porque estaban enfermas. E tamén deixei moi claro en ese vídeo que non íbamos a alimentar a liorta política. Deixei moi claro que non íbamos a alimentar as súas campañas cos que pretendían dividir a opinión da ciudadanía. E foi o que fixemos. Foi o que fixemos. A partir de aí, empezan vostedes unha campaña na que din que non temos ningún informe técnico que certifique que a única solución posible é a tala. Eu falei con vostedes no meu despacho. Expliqueille personalmente no meu despacho que fomos advertidos polo personal municipal de que os árboles de jardinería, me refiro, de que os árboles da plaza da iglesia, os árboles da zona dos columpios, estaban moi enfermos e que decidimos solicitar un informe aéreo sobre os mesmos. Un informe concreto para eses árboles. E a conclusión foi moi clara. Emitiron un informe que fixaba a necesidade inmediata de talalos polo pé, por razóns de seguridade e de salubridade. No momento en que eses técnicos do areeiro visitaron o parque dos xogos dos nenos da Parque da Iglesia, nos advertiron tamén de forma verbal que as acacias negras situadas na avenida do parque tiñan o mismo fungo e que tamén había que talalas. E isto foi o que eu lles expliquei a vostedes no meu despacho cando lles ensiñei o proxecto da rúa. E non recordo que en aquel momento vostedes manifestaran que querían un informe por escrito ni que lles parecía mal que se cortaran eses árboles. Sorprendentemente, meses despois, empezan con esta campaña contra a súa tala. Pero non pasa nada. Xa estamos acostumbrados aos seus cambios de decisións. Tamén saíron do meu despacho dicindo que iban a apoiar a regularización da taxa da basura e máis, literalmente dicindo por iso non te preocupes e logo votaron en contra. En todo caso, volvendo ao tema, tal cual. Aquí teño o informe da estación fitopatolóxica do Oreiro da Diputación de Pontevedra, solicitado, agora sí, para esta zona en concreto, por escrito, para que vostedes non poden decir que non creen na miña palabra. Un informe que vai analizando un por un cada árbol e que